Comenzamos coa ratificación da urxencia do pleno extraordinario e urxente convocado para o día 19 de decembro de 2024. Si pode explicar a urxencia, señor Represas. Sí, bo día. A urxencia é motivada pola... como isto afecta, como sabedes, aos terrenos onde se van a facer as novas pistas deportivas situadas ao carón do futuro centro de saúde e eso financiouse a través dun convenio coa Xunta de Galicia e ese convenio ten uns requisitos de justificación. O señor que está na sala ten que retirar iso. Pero por que hai que retirar a pancarta? Isto é un salón público. Onde se indica que hai que retirar unha pancarta, alcaldesa? Ten que retirar. Isto é un pleno. Ten que retirar iso. Pero onde se indica que hai que retirar unha pancarta? En que regulamento se indica que hai que retirar unha pancarta do pleno? Si pode, por favor, alcaldesa... O regulamento que pone que non se poden facer manifestacións públicas... En donde? Dime que artigo, por favor. No ROF. En que artigo? O busca vostede, que é bastante inteligente. En que artigo, e o pode atopar perfectamente. Sabe que non se pode poñer iso. O que pasa é que lle molesta o que pon a pancarta. Ese é o problema, que a pancarta indica que a pista de atletismo sí, pero non así. Pero sí que se pode gravar, e que eso é falso, sí que se pode gravar o salón de plenos. Esta discusión xa se tivo esta discusión. Sí que é posible gravar, sí que é posible gravar. Bueno, é que está dicindo vostede, vamos a ver, vostede está dicindo que non se pode gravar. Non hai ningún regulamento que impida gravar o pleno. Esta discusión xa se tivo co portavoz do Bloque Nacionalista Galego nun pleno, e se gravou e tuvo vostede que rectificar. Entón, revise e díganos que artigo do regulamento e que legislación impide gravar un pleno. É que este pleno está grabado. Non hai ningún regulamento que impida. E se hai algún regulamento que impida unha pancarta, indíqueo, por favor. Votos a favor? É que non explica a urxencia. Ou os micrófonos, señor Cao. Señora alcaldesa, pida a palabra por cuestión de orde. Pero, señora alcaldesa, é que non está explicada a urxencia. Alcaldesa, estou pedindo a palabra por unha cuestión de orde. Home, por favor, é que isto non é alcaldesa, estou pedindo a palabra por unha cuestión de orde. Alcaldesa, isto non é o seu chiringuito. Por favor, alcaldesa, non está justificada. Señora alcaldesa, estou pedindo a palabra por unha cuestión de orde. Non sexa antidemocrática, estou pedindo a palabra por unha cuestión de orde, señora alcaldesa. Señora alcaldesa, estou pedindo a palabra por unha cuestión de orde. Señora alcaldesa, estou pedindo a palabra por unha cuestión de orde. Punto urxente sin explicar, que usted non está dando resposta. E este micrófono non sei se isto para... Eu agradecería que se explique, por favor, a urxencia, sobre todo para que os grupos... Eu agradecería que vostedes guardasen o perfecto respeto para que esta sesión, que a sesión da un pleno extraordinario urxente, teñen que aterse o que pon o reglamento de funcionamento. Pero que vostede dixo que o reglamento... non lle gusten, señor Ucha, vostede non ten a palabra. É que non é verdad. Non ten a palabra. É que non é verdad o que está dicindo. A urxencia a xustificou o señor Represas, eu pedín a votación. A votación vostedes non queren votar, pois non pasa nada. Están no seu dereito. É que vostede acaba de indicar unha cousa que non é certa. E agora pasamos ao seguinte punto, que é a explicación do expediente non se pode debatir, de aprobación non se pode pasar ao seguinte punto sin debatir a urxencia da parcela. Pero que non se pode pasar. Está votada a urxencia e o señor Ucha, vostede non ten a palabra. E sinceramente cumplindo o regulamento, alcaldesa. Non voy a cumplir o regulamento se vetamos a... Mira, pedimos que a secretaria se manifieste en este punto, en esta cuestión de si o regulamento di o que vostede di o que nos decimos. Home, de que vai en contra. Vai en contra. Primeiro, se vai en contra o de gravar ou non polo ROF, e outra de que se terá que debater, o primeiro punto, que non se debateu. Non se debate, vaise directamente a votación. Xa o explicou o señor Represas. Polo menos non explicou. Aproveitou usted para levantar as mans e todo eso. Montou aquí un circo. O que fixo vostede foi montar aquí un circo, señora alcaldesa. Mire, non lle permito, señora Fernández, que diga iso, porque os únicos que están a montar o circo son vostedes. Como non? Son vostedes. Como non? É verdade. É vostede a que nos está faltando respeto, señora alcaldesa. É vostede a que nos está faltando respeto. Parece que están, sinceramente... E está faltando respeto a toda a corporación. Non saben... Alcaldesa,
Alcaldesa, que se está... No, é vostede a que non sabe comportarse en este momento. É vostede a que non se sabe comportar. Se está inventando o regulamento, está dicindo que non se pode gravar, e é totalmente falso. E vostede o sabe, xa hubo esta discusión. Si se pode gravar os plenos, porque un órgano gravable. Xa tivemos esta discusión. E vostede é a presidenta desta corporación. Non pode inventarse o regulamento, nin pode levantarse e vir aquí a apagarme o micrófono. Eso tampouco está indicado en ninguna parte do regulamento. O regulamento non indica en ningún momento que non se poda desplegar unha pancarta e o regulamento non dice en ningún momento que non se poda gravar. Todo o contrario. Entón, se vostede se quere inventar a legislación, vostede ten dos problemas. O teu perfil antidemocrático e a túa ignorancia sobre o regulamento. E é moi grave que a presidencia desta Cámara non sepa o regulamento. Porque esta discusión xa se tivo. Esta discusión xa se tivo noutro pleno e vostedes tiveron que rectificar. E se non que tome a palabra aos outros grupos da oposición que daquela estaban neste lado, do goberno, perdón. Aparte, como é unha cousa técnica, está a secretaria aí para que se manifeste ao respecto. A palabra. Volva a explicar porque parece ser que eles non entenden. Sí, estaba dicindo que isto, a compra destes terreos financiaronse por un convenio coa Xunta de Galicia. Nese convenio hai uns plazos de justificación que son xa. Entonces, hai unha cuestión que se inclúe neste convenio que necesitamos, porque a competencia desa cuestión é do pleno, pois necesitamos traer ao pleno para poder justificar o convenio. Vale? Entonces, é un plazo de justificación. Pasamos a votación de urxencia. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobada. Seguimos ao seguinte punto do orde do día, que é a aprobación inicial da dotación da parcela con referencia catastral destinada ao desenvolvemento de actividades deportivas, culturais, de lecer e ocio libre, sendo a súa cualificación ben de dominio público. Ten a palabra o señor Represas. Sí, como dicía, o convenio recolle que a parcela que se adquira tamén ten que ter son dúas cuestións técnicas, un uso cultural de lecer e de ocio ao aire libre. A ficha de opción dice que ten un uso deportivo, por tanto, traise a este pleno a ampliación do uso, ademais de deportivo, a estas cuestións que recollen en dito convenio. Tamén, como segunda cuestión técnica, está a determinación da cualificación da parcela como ben de dominio público, que non existe, o sea, non se determinou a cualificación no tratamento plenario que se tuvo desta cuestión. Entón, agora é necesario determinar a cualificación, entonces traemos a proposta desta cualificación de ben de dominio público, nada máis. Bueno, en realidade o que hai que dicir é que esta parcela é para destino deportivo e que está dentro do inventario. Como non temos inventario, temos que traerlo pleno. Alcaldesa, rógolle, por favor. Señor Uchán, se vai a falar de outra cousa que non sexa isto... Rógolle, a cuestión de orde, que se lea o regulamento de organización municipal, o seu artigo 59, carácter público das sesións, que indica que os medios de comunicación acreditados disporán do espazo específico asitado para desenvolver a súa función e poderán gravar imaxes. Calquera asistente poderá tamén realizar grabacións e tomar imaxes da sesión agás aquelas partes que sexan declaradas reservadas por votación secreta. O indica claramente o artigo 59.5. Solicito unha rectificación e unha desculpa formal da alcaldesa por decir fai 5 minutos que non se podía gravar a sesión. Visto que a alcaldesa non vai a disculparse nin vai a rectificar, avanzo co punto. Pero é moi grave que a presidenta desta Cámara descoñeza o regulamento de organización municipal e é moi grave que a presidenta desta Cámara lle indique a veciñanza que non pode facer un acto que sí pode facer e que está recollido, por sorte, no regulamento de organización municipal. E isto enlaza perfectamente coas carencias democráticas deste goberno. É unha auténtica vergonza. É un insulto a xente que depositou o seu voto nestos espazos. Este pleno se convocou, chegou aos nosos correos ás 15:57 da tarde de onte para debatir hoxe o punto. De verdade vostedes non sabían que había que facer este trámite? Onde está a xustificación que teña que ser hoxe e non poida ser no pleno ordinario que vamos a celebrar a semana que ven? Onde está indicado?
Rógolle, por favor, que me dé a resposta a esta pregunta. De verdade vostedes consideran que isto é normalidade democrática? Que levamos en 2 meses a convocatoria de 4 plenos extraordinarios con carácter de urxencia e as convocatorias están sendo o día antes ou 3 días antes o primer día lectivo hábil. De verdade vostedes pensan que isto é normalidade democrática? Nadie se vai a disculpar. E que interpretades o poder como vos dá gana. Acaba a mostra clara que a alcaldesa descoñece o regulamento, que a alcaldesa lle dice a un cidadán que non pode desplegar unha pancarta, que non pode tomar imaxes cando o regulamento dice claramente. E este é o problema deste goberno. Eu estou casi seguro que hai persoas nesa bancada que se están avergonzando do que está sucedendo hoxe. Estou casi seguro que se están avergonzando de como se está facendo os trámites dos plenos e, ademais, que nadie faga autocrítica e diga: o sentimos, cometimos un erro, isto era un trámite administrativo que deberíamos de ter feito en tempo e en forma e polo que sexa non fomos capaces. Pero o problema de fondo está no seguinte, e aquí se falo directamente ao concelleiro de Deportes. Isto é para comprar, bueno, xa se comprou unha parcela para instalar unha pista de atletismo. Pontareas en Común está a favor de que haya infraestructuras municipais. Pontareas en Común está a favor de que haya unha pista de atletismo, pero non así. Os colectivos de atletas vos están berrando claramente que non queren esta pista, que é un proxecto que fracasa antes de construirse. Neste salón de plenos hai unha pancarta que indica pista de atletismo sí, pero non así. Os atletas queren unha pista de atletismo de 400 metros, non de 200. Vos lo dixeron por activa e por pasiva e demostra outra vez o perfil antidemocrático deste concello. Rectificar é de persoas sabias. Rectifiquen. Anuncien hoxe que non vai haber unha pista de atletismo de 200 metros e que se vai a buscar a opción de que sexa de 400. Rectifiquen, por favor. A cidadanía vos lo está exixindo. Hubo unha entrada de firmas por registro. Hai movilizacións convocadas. Por favor, rectifiquen. Ademais, na vosa exposición de motivos, incluso falades de atletas en particular, como Alice Finot. Incluso Alice Finot tamén vos lo dixo. Que non quere esta pista, que non sirve esta pista, que non era coñecedora de que esta pista era de 200 metros. De verdade o Concelleiro de Deportes non vai tomar palabra e non nos vai a explicar por que non se rectifica. Por que todos os clubes de atletismo le están dicindo que non queren esta pista? Son todos unha panda de socialcomunistas. De verdade non vamos a escoitar? De verdade non vamos a rectificar? De verdade vamos a continuar adiante con isto? Nos vamos a gastar 1.300.000 euros para facer unha pista que non vai a servir? Eu entendo que o do móvil debe ser interesante, Luís, de verdade. Seguro que é máis interesante que isto, pero é que isto é un pleno. A mí me encantaría que me escoitaras, porque eu intento facer ese exercicio. A veces a pesar dos pesares. E ademais que un convenio con turismo para comprar os terreos que se van a construir unha pista de atletismo. Como se explica isto? Unha pista de atletismo de 200 metros se vai a construir nos terreos comprados con convenio de turismo, se trae un pleno de urxencia convocado con 15 horas de antelación. De momento nada máis, eu agradecería que me deran respostas, estou casi seguro que non me van a dar, porque xa estamos acostumadas a que isto sexa así. O Concelleiro de Deportes está chateando polo móvil e xa non me están ni mirando os ollos, así que isto é tremendamente complexo, pero xa demostrado está que o descoñecemento da normativa é absoluto e polo tanto que pouco de esperar deste goberno que cada vez está máis á deriva, que cada vez está máis en contra da cidadanía e que cada vez hai máis xente pois cabreada, molesta e sobre todo preocupada porque o que estamos facendo hoxe é hipotecar a Pontareas do futuro unha vez máis, como xa pasou durante décadas en este pobo, e agora estamos pagando os platos rotos daquele urbanismo desmesurado, daquelas obras sin sentido, daqueles aeroportos ficticios, daqueles velódromos ficticios, de todas aquelas macroobras que se facían única e exclusivamente para contentar aos poderes, pois hoxe, desgraciadamente, os seguimos sufrindo e, por desgracia, se volve a repetir a longa noite de pedra e Pontareas en Común seguirá insistindo, traballando para que isto se reconduza en 2027, porque senón Pontareas vai a ser un pobo fallido outra vez máis. Gracias, señora Fernández. Gracias, alcaldesa.
Ben, en primeiro lugar, comentar que este pleno extraordinario por urxencia novamente convócase onte ás 4:01, chegoume a min a convocatoria da tarde para hoxe. Novamente un pleno extraordinario cando fai 4 días que tivemos sin explicación ningunha que o xustifique, e novamente faltándolle o respeto aos membros desta corporación que non nos dedicamos á política, senón os membros de corporación que traballamos e que temos as nosas obrigas no noso traballo. É lamentable o que acabamos de vivir, a falta de respeto absoluto da señora alcaldesa, a súa mosa de autoritarismo. Señora alcaldesa, estou no meu turno de palabra, así que, por favor, déixeme falar. A presidencia ten pois a posibilidade de interrumpir cando algún membro que está intervindo pois non se axusta ou está a dicir cousas que non son reais. Gracias. Falta de autorismo, falta de respeto, e lle vou a decir unha cousa, señora alcaldesa, para chamarnos tontos sobra o tempo. Porque iso de volva a explicar que parece que eles non entenden, entendemos perfectamente, que tontiños non somos. Entón, pídolle, por favor, respeto a esta corporación que o merece todo. Igual que nos practicamos o respeto, pídolle tamén, e este grupo en ningún momento, co esperpento que acabamos de vivir, en ningún momento dixo absolutamente nada. Así que, por favor, rógolle respeto. Cultura democrática. Que isto é unha institución. En canto ao punto que traen vostedes aquí por urxencia, chama a atención que é unha proposta que fai o concelleiro de ACIP, o voceiro, o señor Juan Carlos González Carrera, pero curiosamente hoxe non está. Curiosamente. E presenta a proposta o voceiro do Partido Popular. Ben, o primeiro que aluden vostedes é ao Plan Xeral de Ordenación, o PEXON, e o señor Juan Carlos Carrera di aprobado definitivamente e publicado o 30 de setembro de 2021. Un PEXON ao que o señor Juan Carlos Carrera votou en contra, un PEXON que o señor Juan Carlos Carrera levou aos tribunais e que perdeu nos tribunais, un PEXON que hoxe lles permite a todos vostedes traer isto a este pleno. Como xa se dixo aquí, e como xa o dixemos nós cando trouxeron este proxecto ao pleno, este proxecto nace morto. Nace morto porque xa o dixeron os futuros usuarios desa pista que non vai ser posible empregala para o uso que se pretende. E precisamente porque o concelleiro de Deportes o sabe perfectamente, non é el quen está defendendo isto. Precisamente porque o sabe. E van vostedes a tirar 1.200.000 euros. Dende o Partido Socialista lles pedimos que todavía están a tempo de facer unha modificación dese proxecto, fagan unha ampliación, fagan unha pista de 400 metros, entón, por suposto, que contarán co voto favorable do noso partido, porque xa lle dixemos que nós estamos a favor dunha pista de atletismo, pero non nestas condicións. Se vamos a invertir cartos públicos, cartos de todos e de todas, haberá que facelo correctamente e para que sexa pois usado durante décadas, non para tirar cos cartos. Bueno, o que traen vostedes hoxe aquí amosa unha falta de previsión de coñecemento absoluto da norma, porque a urxencia, dende logo, non está motivada. Traen vostedes isto aquí para afectalo ao servizo público ou a dominio público, e vostedes tiñan que saber que cando a administración compra un ben, pois ese ben se adquire normalmente como patrimonial. Polo tanto, se vostedes van a hacer algo público nel, teñen que afectalo ao servizo público. Iso é un trámite administrativo, que é o que traen hoxe aquí, porque non o fixeron. Sencillamente porque non o fixeron. Tamén gustaríame que quede ben claro que cando se trouxo este proxecto ao pleno, dende o Partido Socialista
se dixo que estaba plagado de irregularidades. E o señor Juan Carlos González Carrera, que é unha pena que hoxe non este aquí, díxolle a esta concelleira: saia daqui, vai á Fiscalía e leve todas as irregularidades que hai neste proxecto. Pois miren, nun decreto do 12 de decembro de 2024, a señora interventora deste Concello di, a propósito da factura única do estudio xeotécnico, di o seguinte: factura que non ten contrato administrativo que a respalde ou tramitación algunha previa, polo que estamos ante contratacións verbais expresamente prohibidas. Isto yo dixen eu no pleno do 20 de novembro de 2024. Lle dixen que vostedes fixeron un encargo verbal con este proxecto. Vostedes non teñen planificación ningunha, absoluta, non teñen planificación, non teñen plan director, din que si que o ten, que están en elo, que está en tramitación, en consulta previa, non saben como está, porque non o hai, porque isto é unha auténtica mentira, dende o principio ao fin, nese proxecto, e quedou acreditado. Vostedes fixeron unha contratación verbal para este proxecto, algo que está prohibido. Polo tanto, o Partido Socialista está a favor dunha pista de atletismo, evidentemente, pero está a favor dunha pista de atletismo que sirva para os obxectivos que creo que todos os que estamos nesta corporación queremos, que é unha pista de atletismo que cumpla, que se podan facer probas e que podan vir os profesionais a entrenar nela e a facer as competicións. De momento nada máis, gracias. Ben, bo día. Non sei se esperaba que lle aplaudíramos, señor concelleiro. Igual esperaba que lle aplaudíramos. Hai que ter valor para facer o que fan, vir aquí a facer o que fan e que non lles cae a cara de vergoña. Hai que ter valor, hai que ter moito valor. Xa nin disimulan. Antes, cando iban a convocar un pleno así a correr, a última hora, bueno, mandaban un correo para decir, bueno, temos pouca vergoña, pero somos guais, e mandamos un correo dicindo en unas horitas nos vamos a convocar un pleno. Pero que agora nin iso. Ás 4 da tarde aparece unha convocatoria para o día seguinte, ás 9 da mañá, nin aviso previo, nin comunicación ás voceiras e voceiros dos grupos da oposición, nin nada de nada. Vostedes tiran para adiante como sexa. Isto é un novo ataque á participación e un novo retroceso, unha nova involución democrática, porque a vostedes, xa o dixemos aquí moitas veces, estórballes a democracia. Vostedes non queren a participación. A vostedes a democracia pásalles como coa verdade. Corre detrás vosa, pero vostedes corren moito máis rápido. Facendo unha alegoría á pista de atletismo da que falaremos agora. Vostedes corren moito máis rápido que a democracia, moito máis rápido que a verdade e, se me apuran, moito máis rápido que a decencia política. Porque isto é indecente vir aquí a un pleno convocado extraordinariamente para as 9 da mañá por urxencia o día anterior ás 4 da tarde. Faga un exercicio de memoria. Que faría vostede 2 anos atrás se lle fan a vostede isto? Bueno, un circo aquí superior ao que se montou cando a alcaldesa intentou impedir que un veciño exercese democráticamente os seus dereitos. Vostedes continúan co seu intento de amordazar aos grupos democráticamente elexidos para representar a veciñanza, que é para o que estamos aquí, para representar a veciñanza, por moito que vostedes queiran poñernos unha mordaza. E xa non é que nos queiran poñer unha mordaza aos grupos da oposición, é que acabamos de demostrar que lle queren poñer unha mordaza á veciñanza, que non se pode gravar un pleno, que non se pode sacar unha pancarta. Parece que a alcaldesa só coñece o regulamento no punto no que di que ela pode interrumpir. É o único que sabe al dedillo. O resto non ten nin idea. Que pode sacarse unha pancarta no pleno? Non o permitimos. A ver se o día 17 de xaneiro, cando a plataforma da Nacional 120 veña aquí democráticamente a exixir a súa reivindicación, a ver se tamén aí lle vamos a prohibir sacar a pancarta. Vamos a facelo tamén? Non, verdade? Non, verdade?
E cando fixemos coa plataforma de saneamento de Ribadetea, tampouco, porque son demandas lexítimas da veciñanza. Esta que pasa? Que non lle interesa a señora alcaldesa? Por que se poden sacar aquí pancartas de todo tipo, contra todo tipo de administracións, e cando ven un veciño con a pancarta que non lle gusta, impídese? Por que se impide? Estou no turno a palabra, alcaldesa. Sí, no, pero bueno, vou interrumpir un momento. Estou sinceramente pois agradecida a que todos vostedes velen pola democracia. Efectivamente, pode poñer todo o que queira e vostedes poden falar todo o tempo que queiran, pero temos un reglamento, non? Que nese reglamento pois di unha serie de cousas que sabemos todos. De todas as maneiras, se queren seguir con ese xogo, está ben, é lícito, pero estamos a falar do punto do orde do día, señor Bouzo. Se se quere ter ao que pon no orde do día, que non estamos a votar nin no proxecto, nin si se pode ou non se pode poñer ou se pode gravar o pleno. Podo continuar? Sí, Sí, vale, con continúo. respecto ao tema Continúo da porque tecnología. aparte de intentar amordazar os grupos e intentar amordazar a veciñanza, agora vennos a alcaldesa a decir o que temos que decir e non decir. Bueno, este é o colmo. Era o que nos faltaba, que nos veña vostede a decir o que temos que decir ou non. Vou intento, señora alcaldesa, pero desta vez sinto decirlle que non o conseguiu. Vostedes veñen aquí outra vez con unha proposta sin participar. Pídolle respeto. Todo do mundo. Non se dirixa así, sinceramente. Pídolle respeto. E así estamos todos respetándonos. E despois, se quere, cando queira, que xa o fan, siguen criticando. Pero aquí é un órgano institucional que efectivamente todos nos debemos aos nosos veciños e veciñas e polo menos respeto. Efectivamente. Sí, non lle gusta que lle interrumpa. Por iso, Encántame. pero por iso, e como o que vostedes fan é iso, precisamente. Tranquila, señora alcaldesa, encántame que me interrumpa, porque se me interrumpe que estou dicindo o que debo decir. Vostede di democracia e respeto, que precisamente sen participación e sen democracia, sen participación e sen diálogo non pode haber nin democracia nin respeto. Para que ese respeto teñen que empezar vostedes por respectar os canles democráticos. E se a vostede lle parece respecto... Se non lle importa, vou a poñer un momentiño en pausa. Pause. Non vou agotar o tempo, vou acabar rápido. No, pero quero decir que non lle quero interrumpir. Para que se sepa o que queremos votar e o que levamos a votación. Dentro do convenio que é público, transparente, que todos vostedes o coñecen, hai unha cláusula onde di que ten que poñerse pois a recoller que está afectado como ben patrimonial e aquí no Concello, despois de 8 anos de goberno, non temos un inventario de bens patrimoniais e o que ten que recollerse, efectivamente, que non nos dimos conta ningún de nós, aí hai que recoller claramente para poder xustificar este convenio que está afectado patrimonialmente e para desfrute público, de uso público. Entón, iso é o que imos a votar. Podo continuar? Vale, é que está dicindo algo como se eu estivese dicindo o contrario. Eu estaba únicamente contextualizando a intervención. Estaba dicindo que sin participación e sin diálogo non pode haber democracia e non pode haber respeto. E é curioso que vostede nos veña a falar aquí de respeto á institución cando nos convocan para hoxe ás 9 da mañá onte ás 4 da tarde. Ese é o respecto democrático que vostedes... Que señor Bouzo, por iso, pero voulle explicar, efectivamente, que teñen toda a razón, que a cuestión é que cando quixemos pois cumplir con todos os trámites para poder xustificar este convenio de colaboración, foi cando vimos que no propio convenio está recollido e temos que leválo, temos que traelo a pleno, porque senón houbéramos visto xa outro día cando aprobamos o proxecto da pista de atletismo. Este é simplemente un trámite que vostedes, claro que sí, teñen todo o dereito de utilizarlo políticamente, demagóxicamente, pero que en realidad é un simple trámite que se está dicindo que esta parcela está afectada para uso público. Pero bueno, non estamos a falar de outras cousas, aínda que queiran aproveitar e teñen todo o dereito de falar do que queiran, pero o que se está a traer aquí é precisamente que é unha parcela afectada para uso público.
Efectivamente, pois eu estaba contextualizando grazas polo speech e precisamente como temos dereito, pois por iso estamos exercendo o noso dereito a expresar a nosa opinión e a contextualizar o debate que estemos dando. E o contexto é ese, pleno convocado extraordinariamente e de forma urxente para hoxe ás 9 da mañá, onte ás 4 da tarde. Insisto, que sin democracia, sin participación e sin diálogo non pode haber democracia. E é curioso que esta proposta, ainda que sexa un acto de trámite, é curioso que unha vez máis o concelleiro de Deportes se esconda detrás dun mamporreiro político, se me permiten a expresión, porque non ten por onde sair. Entón, deixamos que outro sexa o que vaya á batalla e nos quedamos, pois, bueno, nos somos os guais, os que nos levamos moi ben con todos os clubs e despois diremos que é unha cousa que estamos negociando internamente e tal, para, bueno, que, claro, ya saben como é el equilibrio de fuerzas del gobierno, ¿no? Como lle dice vostede a moitos clubs. Faime gracia que diga a alcaldesa que utilizamos isto demagóxicamente. Mire, demagóxicamente usaron vostedes o proxecto desta pistiña de atletismo, porque vostedes viñeron aquí con propaganda, xa o dixemos no pleno no que trouxeron este proxecto, porque vostedes viñan aquí cun proxecto que dicía que isto atraía turistas de outros países, que iba a acadar competicións internacionais, incluso aquela ocorrencia de que se iban a vender máis zapatillas e que entón o comercio local iba a ter que contratar persoas para postos de atención ao cliente. Esa é a demagoxia que vostedes utilizaron para traer este proxecto a pleno. E agora veñenos a dicir que nós facemos demagoxia con isto. Vostedes o que fixeron foi demagoxia e propaganda pura con isto. E nós xa o advertimos. Isto foi unha ocorrencia sen falar con ninguén, sen falar cos clubs, sen falar cos atletas interesados. Dixémolo aquí, neste pleno, vostedes, o seu concelleiro naquele momento que interviu, dixo que xa falaran con todo o mundo, pero que únicamente que non falaran con aqueles que nos queríamos, e demostraron que mentiron dicindo que era unha demanda dos atletas, e demostrouse que tiñamos razón. E vostedes seguen adiante, unha patada cara adiante, e non queren escoitar a ninguén. E vostedes mesmos o din. Isto aquí hoxe traese como un trámite. E o verdadeiro motivo de urxencia, xa o comentaron tamén as compañeras da bancada, é que esqueceron pois que cando se compra ou se herda un ben, faise con carácter patrimonial por defecto e que para poder facer esta pistiña pois ten que ser un ben de dominio público. Vaya, os grandes xestores esqueceronse desta cuestión. Parece que non se decataron. Eu remato xa, porque como vos interviu tantas veces non sei canto tempo levo, porque ao final non me paro o reloxo. Eu animos a que escoiten o clamor de atletas e usuarios. Escoiten, non o está dicindo BNG, non o está dicindo a oposición. Están dicindo os propios atletas e as propias persoas que poden ser usuarias desa pista. Recúen, porque está demostrado que vostedes só acertan cando rectifican. Por lo tanto, recúen, escoiten o clamor da veciñanza e non sigan dándolle unha patada para adiante, intentando sair adiante porque é nuestro proxecto e como é nuestro proxecto nadie nos lo va a parar. Recúen, escoiten a veciñanza. Está sendo un clamor das usuarias, non é un clamor dos grupos políticos, as propias usuarias e usuarios que vostedes quixeron utilizar propagandísticamente para decir que tiñan o apoio de unha gran parte de colectivos e que Pontareas era o berce do atletismo, pois escoiten precisamente a esas persoas que fan que Pontareas poida en todas as carreiras federadas ou populares ter unha grande representación. Escoiten a esas persoas que levan o nome de Pontareas por todo o país, escoiten as persoas que practican este deporte na nosa vila e que lle están dicindo reiteradamente que isto non lle soluciona nada. Vostedes dicían na intervención que a xente tense que ir a Porriño, e que non é que se teña que ir a Porriño, que a pista de Porriño tampouco vale, porque ten o mesmo problema de 200 metros e a xente ten que adestrar por fora. A pista válida máis próxima é a do Cubi. Por qué? Porque ten 400 metros. Por lo tanto, escoiten a veciñanza, recúen e non sigan dando un paso para adiante, unha patada cara adiante, coa única intención de levar adiante o seu proxecto para facer a súa propaganda e de investir diñeiro público para algo que sabemos que non vai ser útil para a veciñanza que hoxe en día pode necesitar esta instalación. Nada máis por agora. Moitas gracias. Para que quede claro, o que estamos a traer aquí é a votación onde, como resulta preciso afectar a parcela ao uso ou servicio público municipal e que se adquira a condición de manial mediante adopción do oportuno acordo plenario de conformidade co artigo 47.2, e proceder a súa inscripción no inventario municipal con tal carácter. Como non o temos, pois temos que traelo ao pleno.
e ao respeto, como no convenio de colaboración, é polo convenio de colaboración, señor Bouzón, non por outra cousa, non que nos despistáramos, senón é porque no convenio de colaboración di que ten que estar recollido e aprobado no pleno. Para a adquisición da citada parcela se establece que se aporte o acordo plenario polo que se inicia o procedimento de afectación expresa da parcela ao desenvolvemento de actividades culturais, de lecer, de ocio ou aire libre. Así é como está recollido no convenio de colaboración. Por que é urxente? Pois porque como estamos no plazo para xustificar este convenio de colaboración onde se adquire a parcela para poder destinala a unha pista de atletismo, voulles a recordar cando se fixo a piscina municipal tamén fora debatida, cuestionada, dicindo que non se para que se traía, se non era olímpica, se non cumplía, se non se podían facer competicións, pero, sen embargo, se demostrou co tempo e co paso do tempo que, primeiro, para poder exercer algún tipo de deporte, o deporte base é o principal e o prioritario. Desta maneira, o que estamos dándolle a oportunidade a toda a poboación que quera practicar atletismo, que teñen unha pista, aínda que para vostedes non sexa suficiente, unha pista onde con ese deporte base se pode practicar atletismo. Recórdolles que para que os atletas que foron gañadores a nivel nacional aquí non tiñan pista de atletismo, senón que practicaban de outra maneira. A pista de atletismo que está a permitir é que haxa un deporte base e que vaya por diante que se pode no futuro seguir millorando, e iso sabémolo todos. Se vostedes queren seguir con iso, por suposto, están no seu dereito e, por suposto, dicindo todo o que queiran. Pero a pista de atletismo é unha pista de atletismo e, como vostedes recoñecen, están en Porriño, e a xente vai tamén a Porriño a practicar, e acabamos de escoitar aí pouco tempo que en Vigo o que queren é unha piscina olímpica. Unha piscina olímpica, porque os argumentos son exactamente os mesmos. Pero a xente, se quere practicar natación e quere seguir formándose, entrenando, con eso sírvelle, sinceramente. Aquí non estamos a falar de competicións mundiais, porque nin teñen a sede, aquí nin teñen a sede cando foron a defender as Olimpiadas, para que España fose sede despois últimamente, hai 5 anos, non o conseguiu ninguén. Ou sexa, non fagan o que queiran, que o fan vostedes. O que están a dicir é que non lles interesa que os nenos e as nenas de aquí de Pontareas practiquen o atletismo. Sí, o están a dicir claramente, porque o que queren non ten que ser unha pista de atletismo de 400 metros, senón non queremos pista de atletismo. E aquí o que se está a dicir é temos unha piscina municipal, non unha piscina olímpica. Temos unha piscina municipal. Temos distintas pistas de tenis. Temos cantidad de deporte base. Bueno, pois isto é a favor do deporte base. Porque non pode unha persoa poder practicar aquí o atletismo? Pois para iso está e para iso se crea. O que se creen? Que vimos aquí para dicir vamos a gastar 1.200.000 euros para facer o parvo. Non. Para destinalo precisamente a todos aqueles rapaces e rapazas que se queran iniciar no atletismo. E iso chamase deporte base. E todos lo sabemos. Pero vostedes, como continúan dicindo que non, que ten que ser unha pista de 400 metros, pois aí seguirán con esa teima. Para que? Para que xustifiquen de unha maneira política vosa, dicindo que non queren pista de atletismo. Porque o están a dicir. Se votasen a favor ou se estiveran, estarían demostrando outra cousa cualquiera. Pero aquí o que están a dicir claramente é que non queren que haxa deporte base e que se inicien os rapaces e os rapazas e que teñen a oportunidade de practicar o atletismo. É o que están a dicir claramente. E isto, o que estamos a traer ao pleno, é simplemente para inscribirlo como inventario nos bens patrimoniais do Concello. E o saben de sobra. Pero a demagoxia, claro que sí, é libre, pero é o que mellor o levan. A demagoxia pura e dura. Pura e dura.
é o que están a facer constantemente. Que teñen razón de que o pleno extraordinario urxente non teria que vir, por suposto. Teríamos xa que ter este punto aprobado cando se aprobou o proxecto. Pero ninguén nos dimos conta de que no convenio estaba recollido tal cual que tiña que ser o acordo plenario, porque sabemos de sobra todos que unha vez que se merca unha parcela é pública, é dotacional, e sabémolo todos, pero ten que estar así recollido para xustificar, e como non queremos que nos veña de volta o convenio dicindo está mal xustificado, pois queremos cumplir con todos os trámites. Claro que sí, que teñen razón de que teñen todo o dereito e que hai que avisar con bastante máis antelación, por suposto. Eu son a primeira que recoñezo ese erro. Non tería por que vir aí pois cando chegou onte a convocatoria e poder leválo hoxe. Efectivamente, aí doulles a razón, o resto non lles dou a razón. A pista de atletismo é unha pista que se quere facer con 200 metros, é a oportunidade que temos de comenzar con esta iniciativa, darlle a oportunidade a todos os rapaces e rapazas, e igual un exemplo que acabo de poñer que sigue sendo a piscina municipal. A piscina municipal non é olímpica e, sen embargo, hai moitísimos campións e presumimos todos. E hai máis de 500 rapaces e rapazas que están no club de natación. Pois isto é exactamente igual. É ter o xerme e a oportunidade de que unha iniciativa como esta, que é unha iniciativa máis competitiva, pois teñan a oportunidade con unhas boas instalacións e unhas instalacións dignas. E iso é o que traemos aquí. O que se trae é simplemente para que se poña que un ben patrimonial afectado a uso público é justificado para o convenio de colaboración, senón non tiña por que vir ao pleno, sinceramente, e iso o saben todos vostedes. Non vai contestar entón o concelleiro de Deportes, polo que parece, e tampouco o concelleiro de Facenda. A alcaldesa só coñece o reglamento cando lle apetece. A resposta é clarísima. Non pediu disculpas por decir algo que non é certo, o dice claramente o artigo 59, o vídeo está aí, tan evidente, ata Suso se deu conta da barbaridade, que tuvo que encender o micro para que as cámaras se foran para o lado alá e Silvia non lle daba dado ao micro, cuidado, a imaxe é poética, a imaxe é poética, a verdade é que dai va a sair algo chulo seguro, porque é bonita como se visibiliza claramente, porque isto sería gracioso se non fora serio, pero como se visibiliza claramente como estorba a oposición. Que pereza damos a oposición. Eso é o que lle gustaría a vostede. Home, o que demostra cada pleno. Cada pleno, cada paso que dá. Cada pleno e cada paso que dá. Porque dice, son a primeira en facer autocrítica. Non, se fora a primeira, o pleno comezaría co primeiro pedimos disculpas por convocar, pero non empezou así. Tuvo que ser a oposición a que reivindicara eso, e entonces, como a alcaldesa se deu conta de que era unha barbaridade, dixo, bueno, vou a facer agora neste... Señor Ucha, a alcaldesa dase conta das cousas non porque diga vostede, señor Ucha. Non. Vale. Podo continuar? Porque polo resto non pido disculpas. Vale. Bueno, o artigo está claro, Artigo 59. Polo resto, sinceramente, non pido disculpas. Si vostede non pide disculpas... Porque esa é a miña opinión. Cando vostede sexa presidente desta... sinceramente... Aplicaré o reglamento. É interpretable. É interpretable. Non. Interpretable... Señor Ucha, exactamente. Eu podo interrumpir, estou aclarando, e vostede xa sei que vai a seguir así, porque encántalle utilizar ese argumento, sí, para tempos escuros, non hai democracia, pero precisamente o grupo que está demostrando a máxima democracia somos nós, señor Ucha, pero como lles molesta, pois por iso o que están é simplemente atacando, sempre, non teñen... Sí. Continúo, entonces. Non, cando termineu, continúa. Total, non estamos vendo tempo. É así. Moléstalles. Sí, moléstalles. Ahora podo continuar. Vale, artigo 59, é que fácil está aí. O dice claramente, mira, os medios de comunicación acreditados disporán do espazo específico e axeitado para desenvolver a súa función e poderán gravar imaxe e son. Calquera asistente, repito, calquera asistente poderá tamén realizar grabacións e tomar imaxes da sesión agás aquelas partes que sexan declaradas reservadas por votación secreta. Si a alcaldesa, si a presidencia non é capaz de interpretar
que aquí dice claramente que as persoas público que están no salón de plenos pode gravar, temos un problema. Señor Ucha, díxenlle que non me gravase a mí. Entende? Eso primeiro. E segundo, a manifestación das pancartas sí que non. Que tampouco indica. En ningún lado que non se poda sacar pancartas. Vale, como é interpretable, esa seguir? é a miña interpretación. Sí que pode seguir, non se preocupe, o sabe de sobra. Sempre está excedendo do tempo. Pero notase porque está acostumbrado, como ten que chear un tempo na súa clase de 50 minutos, pois é alongalo o tempo como sin decir nada. É simplemente adornar o discurso e nada máis. Non se preocupe, alcaldesa, que se me xa o dixo María Montessori fai 100 anos que o protagonismo nas clases é do alumnado. Non se preocupe que eu falo moi pouco na clase, falo aquí. Nas clases fala o meu alumnado por sorte avanzamos tamén na pedagogía e os tempos escuros na educación tamén quedaron atrás, aínda que algunhas que irades volver e insistades, grazas ás misións pedagógicas, á República, a tanta e tanta xente que loitou para acabar co modelo de mando e orden e aquelas que seguimos loitando para acabar con esos modelos de segregación na educación pública que tanto defende o Partido Popular, porque sabe o que hai, porque esos valores están aí e tedes que protegelos, porque vos sabedes de sobra que a batalla cultural é esa. Si o sabedes de sobra, sois moi inteligentes e sabedes que... Menos mal que coñece perfectamente o reglamento de funcionamento deste pleno e sabe que ten que aterse o punto de orde do día, que esa afectación do dominio público, pero entón pode dicir, bueno, pois por alusións. Vale, pois por alusións. Vale, moi ben. Bueno, a alcaldesa quere desviar o tema, eso está claro, quedou evidenciado. Nós faltamos ao respeto, somos demagogos, pero quen se levantou da súa silla e apagou o micro a outra persoa foi vostede. Sí, señor. Tamén está no regulamento. Sí, pode apagar o micro porque así se me escoita perfectamente. Sí, señor. Porque vostede, eu lle estaba dicindo que non ten o uso da palabra. De unha maneira maleducada, vostede continuou co micro aberto. Estaba lle dicindo que non tiña o uso da palabra. E iso o pon o reglamento, o sabe perfectamente vostede. Volví a insistir dicíndolle que non tiña o uso da palabra, pero como vostede non quere facer caso, pois continuou co micro aberto e con uso da palabra, pero alporizado. Igual que vostede, alporizado, tamén estaba a señora Fernández alporizada, e o señor Bouzó alporizado, e todos falando a mesma vez, pois creo que o reglamento non di que todos falemos a mesma vez, sino o uso da palabra, verdad que non? Pois igual que falou do artigo 59, mire que o uso da palabra a dá ou non a presidencia. E cando chama a orde, ten que respetar e apagar o micro, señor Ucha. Eso tamén está recollido no reglamento. Por que non o lee? Só lee o artigo que lle interesa? Pois ateñámonos todos. Eu, sinceramente, es que non me gusta nada as faltas de respeto. No, para nada. E por iso levanteime, sí señor, para apagarlle o micro, porque vostede de unha maneira tranquila, se lle pide, non o fai. Por que? Porque está acostumado a iso. Sí, pode continuar. Podo continuar, alcaldesa, se retrata soa, eso está claro. É evidente. Eu simplemente lle recomendo que vostede revise os plenos, fa un ejercicio de revisión dos plenos e ves as contradicións que en 45 minutos leva. Porque é bastante preocupante. A mí preocúpame que a presidencia desta corporación teña ese odio hacia a bancada da oposición. O odio, sí, ve como, mire, o odio precisamente o que está a incentivar sempre vostede. Sí, a chamada odio. No, pero por iso, fíxese como é vostede que se lle interrumpe lle molesta. No, molestalle, sinceramente. E iso é o que eu podo facer, interrumpir, si, sinceramente, creo que pois non está dicindo o certo e me está acusando de cousas que para mí son realmente graves. Sí, señor Ucha, sí. Pódese ver vostede tamén no vídeo, sinceramente, pero sin cortar os cortes que lle gusta tanto, sabe? A ver, alcaldesa, o regulamento permite que nos cortes, pero non obriga a que nos cortes.
Non obriga a que nos cortes 5 veces ou 6 cada vez que contamos cousas que non interesan. E tampouco nos dice o regulamento en ningún lado o que temos que contar e dicir. É dicir, os grupos da oposición somos soberanos. A ver. Claramente no reglamento, pon claramente no reglamento que hai que aterse ao punto do orde do día. Sí, señor Ucha, aínda que lle moleste, pero sí. E sabe por que lle estou a interrumpir? Porque é o que estiveron facendo dende o inicio deste pleno. Dende o inicio deste pleno, porque saben de sobra que non interveño nunca. Pero non interveño nunca, non, señor Ucha. O que pasa é que, como vostede, o que quere é falar do seu e todo o tempo seguido e excedendo do tempo que é o que fai constantemente, pois parecelle mal, sí. Se esas expresións que fai coas mans xa o di todo, aínda que vostede fale de distinta maneira, xa as expresións das mans de poñerse o di todo. Eso chámase, sí, comunicación xestual, verdad que a sabe? Alcaldesa, que nos non estudiamos comunicación xestual, nos vimos aquí a naturalizar, traemos a experiencia, nos non temos que ir a comunicacións, a cursos de comunicación para ver exactamente, medir exactamente a foto. Non, xa vos explicamos outro día, incluso o explicou Eduardo Galeano, ponteres en común é outra cousa. Non vos preocupar por nós, que non facemos estudios de comunicación xestual, nos naturalizamos, algunhas veces máis, outras veces menos, algunhas veces estamos máis cansados. E sobre o punto do orde do día, quere dicir algo ou non quere dicir nada? Pero que se vostede me está preguntando e se non me deixa falar máis de medio minuto, non podo contextualizar e continuar. Eu encantadísimo de facelo. Si podo continuar, pero simplemente, que se vostede me está dicindo, me está acusando de como dou as miñas clases, me está dicindo que non sei que de comunicación, que me está dicindo que si nos vídeos, pois evidentemente algo terei que decir, digo eu, porque este señor que está aquí representa unha organización política seria e rigurosa. Entonces, como... Esta señora que está aquí tamén representa. Pero aparte de representar, mire como se pon nervioso, e fíjese o que fai coas mans. Sí, é así. Madre mía, efectivamente, señor Ucha. Pero aí delátase perfectamente vostede, Si se atén a orde do día, sí. Pero como non vai a circular? Claro que estou desesperado. Alcaldesa, a verdad que estou desesperado porque non sei xa por onde iba o fío, porque eu intento manter a concentración, pero é moi complexo. Entón, para irnos ao tema. O tema é que se convoca un pleno ás 4 da tarde para hoxe ás 9 da mañán e a alcaldesa, cando xustifica iso, recoñece textualmente que non se leron o convenio previamente, que truxeron ese punto a orde do día ao pleno e que non se leron o documento de que eso era un requisito. É moi grave, porque este pleno, ademais de custarnos tempo, ademais de quitarnos tempo de conciliación, ademais de quitarnos tempo de traballo, ademais de ter que moita xente teña que ser sustituída nos seus postos de traballo, ademais de todo eso, que é importantísimo, porque os cuidados, aínda que non sean económicos, tamén son importantes, porque moi importantes, eso tamén ten un custe para esta corporación. Porque as persoas que están aquí cobramos asistencias de pleno. Entón, un erro que custa cartos. Entón, o primeiro que hai que facer é desculparse. Non o segundo, o primeiro. Porque recoñecen vostedes que non se leron o documento. E iso é moi grave. E, ademais, o segundo máis grave é que xa o Concello de Facenda non deu resposta. Xa pasou a superior e xa non deu resposta. Pero, claro, o Concelleiro de Deportes nin está ni se le espera. Joder, Luis, eu non entendo, tío. Tan difícil é coller o micro e explicar pam, non estamos de acordo. Pam. É que isto é un espacio de representación. É que esa pista... Perdón. O Concelleiro de Deportes non intervén porque non ten que ver este tema co deporte, senón que ten que ver con patrimonio, con Facenda, e por iso defende o señor Represas. E como cada un temos as competencias perfectamente delimitadas e sabemos cal é a competencia de cada quen, pois por iso defende o señor Represas. Volvemos a recordar que isto, sinceramente, estamos a debater outro punto que vostedes están a imaginar e que non é afectación para uso público do ben patrimonial que é competencia da Concellería de Facenda. A ver, pois por eso o defende o señor Represas, porque xa tocou a defensa da pista. E por iso non intervén o señor Concelleiro de Deportes, por moito que vostedes queran provocar. Bueno, continúo. Como ben dixo a alcaldesa, afectación da parcela para unha pista de atletismo, porque claro que se non existira pista de atletismo, a afectación, pues, me refiro, se comprou, non son completamente diferentes, Raquel, porque se comprou os terrenos, os cartos...
No, que me está contestando, vale, me está contestando a compañera de ACIP que me lea o convenio, o Molín. Bueno, vale, pues dice que no. Bueno, pues nada, Raquel dice que no Molín, pues no Molín, mo contaron. Vale, o acordo indica de que estos terrenos se compran para unha pista de atletismo. Bueno, hai un convenio con o turismo, incluso se menciona cousas moi concretas nesos convenios e nesos acordos e fala de atletismo. Igual eu lín outro documento, entón, me tes que pasar o documento correcto. Pero o documento aparece claramente que é para unha pista de atletismo. Hombre, eso é indiscutible que é para a pista de atletismo. Entón, permitídenos a oposición contextualizar sobre a pista de atletismo, porque que senón reducimos todo un pouco ao absurdo. No, o que se debate non é exclusivamente a afectación, se debate algo máis grande. Entonces, cal é a postura de Ponteareas en Común? A repetimos, pista de atletismo sí, pero non así. Pista de atletismo de 400 metros. Non o dice Ponteareas en Común porque sea un iluminado, é porque simplemente nos dedicamos a escoitar a cidadanía. E a cidadanía que vai a ser usuaria desa pista de atletismo e outras infraestructuras nos está reivindicando que sexa de 400 metros. E é o momento para rectificar, porque cando se invirta 1.200.000, logo xa non hai rectificación posible. Eso é a primeira cousa. A segunda cousa que formula Ponteareas en Común é que está a favor de que haya infraestructuras públicas, de que haya bens de patrimonio público, pero que sexan utilizados con rigor e que os cartos públicos que saen dos bolsillos de toda a cidadanía sean utilizados con rigor, que non hipotequemos ao noso municipio outra vez máis. Eso é a postura de Ponteareas en Común, que despois de poder contextualizar con 7, 8, 9 interrupcións e non sei cantas, pois a nosa conclusión e o noso voto vai ser en contra por isto. Gracias, señor Ucha. Cantos patios dos centros educativos estaban sen cubrir e despois se cubriron? Cantos? Ou que somos o único concello que empeza unas obras, hai unha primeira fase e despois siguen habendo melloras? Vostedes saben no que é o deporte de base, verdad que sí? Aquí non estamos facendo ninguna pista olímpica. Non estamos facendo ninguna piscina olímpica. Non, nós o que estamos é defendendo o deporte de base. E aquí o punto que se trae é simplemente a ratificación de incluir no noso inventario de bens públicos, porque así o recolle o convenio, porque sabemos de sobra que unha vez que adquire o concello é para uso público. O que pasa que no convenio, que efectivamente aí nos despistamos, e cando fomos para poder xustificar este convenio de colaboración, pois dímonos conta que tiña que vir ao pleno, e por iso eu pido disculpas porque efectivamente é un pleno extraordinario urxente, pero por respeto a vostedes, sinceramente, o que fixemos foi, pois despois xusto das comisións informativas, porque xa pediran o tempo pois para poder non estar nos vosos postos de traballo, efectivamente, pero o fixemos por iso, e sí que temos en conta que non tería que ser a convocatoria de un empleo extraordinario urxente, por suposto, e por iso a mí non me costa dicir nada de que pido disculpas, porque dímonos conta que no propio convenio, cando estábamos a xustificar, que non lo podían o mellor votar para atrás se non xustificábamos que viu este punto exclusivamente tal e como está recollido, porque o recollemos literal, o que pon esa parte do convenio, pois para cumplir con todo e para que despois non nos podan dicir non cumplen, está mal xustificado. Polo menos estamos tranquilos nese sentido. Que tería que ser o mesmo día que truxemos o proxecto? Por suposto. Eu recoñezo o meu erro por non ler de punto a punto pois o convenio nese momento, porque senón, sinceramente, xa viría o mesmo día. Ou vostedes gustalle ou creen que nos gusta que vostedes nos chamen a atención por iso? Non o facemos porque sí. Estivésemos ocultando algo, pero es que precisamente simplemente para cumplir. E o fixemos precisamente despois das comisións informativas para non facerlle perder o tempo a ninguén. Desculpen, pero ten que quedar claro, porque sei que despois o van a utilizar, pero o que se trae aquí é simplemente para iso. Señora Fernández, se quere intervir. Gracias, presidenta. Ben, errare humanum es, e vostede o acaba de recoñecer,
Este grupo yo agradece, non nos dimos conta ningún de nós, perfecto. Esa que non lle gustan os insultos, esa que acaba de recoñecer un erro, este grupo yo agradece e pido que pida disculpas tamén por chamarnos imbéciles dunha maneira indirecta. Adquiren vostedes un ben, señora alcaldesa, isto un simple trámite administrativo, adquiren vostedes un ben que tiñan que afectar o uso do servicio público para ser un ben de manial, vale? E non o fixeron. O sea que o seu error nos costou hoxe estar aquí. E o peor de todo isto é a falta de respeto absoluta que acabamos de vivir neste pleno. Vostede perdeu as formas, señora alcaldesa, perdeu completamente as formas. E non lle permito, es que precisamente, quen perde as formas? O que lle está a dicir, por favor, non ten a palabra, non ten a palabra, non ten a palabra. Cantas veces o teño que decir, señora Fernández? Cal é a falta do respeto? Pero que tratan de dicir? Si son precisamente coñecida porque respeto bastante. E son bastante educada, señora Fernández. Pero, sinceramente, cando se abusa da confianza, cando se abusa dos tempos, cando se abusa do reglamento, pois eu creo que, precisamente para evitar este tipo de comportamentos, teñen que tamén respetar. E se lle dice que non teñen a palabra, non teñen a palabra. Pero non o fan. Entende? E agradezo que non generalice cando fala. O que é evidente, señora alcaldesa, é que hai un regulamento que temos que aplicar todos. Vostede, a primeira, porque é quen dirixe este pleno, e non se trata dunha opinión. Aquí non se pode dirixir o pleno por unha opinión persoal. Hai un regulamento que aplicar. Non é certo que vostede lle dixese a persoa que está no público que non a podía gravar a vostede. Non é certo. Vostede dixo non pode gravar. Non pode gravar. Vale? E sí que pode gravar, porque é tan absurdo como que isto está sendo grabado. É que é tan absurdo como que isto está sendo grabado. Vostedes traen aquí un proxecto, xa llo dixemos, plagado de irregularidades, constatado pola interventora, fixeron unha contratación verbal expresamente prohibida, e como queren vostedes que nós lle votemos a favor, señora alcaldesa, e sexamos cómplices de todo isto, entón vostede nos chama demagogos. E nos chama demagogos e di vostede que non nos interesa o deporte base e non nos interesa... Voy a interrumpir porque, primeiro, está faltando a verdade. Segundo, vostede é a que está a dicir que está plagado de irregularidades. Terceiro, está dicíndolle que eu pídolle que voten... Non, estamos a levar este punto de orde do día e non confunda da afectación deste terreo a uso público. É o que estamos a votar. Quere que lle siga recordando? Porque vostedes non queren que lle interrumpa, pero vamos a recordar o que estamos a votar, vale? Ben, concluirei, cando vaya a concluir, me referirei ao punto concretamente do que se está a falar. Pero, señora alcaldesa, con todo o que contesta vostede, evidentemente, nos tenemos oportunidade de replicar, digo eu, por unha cuestión democrática. A irregularidade de que isto se fixo mediante un contrato verbal non o di o Partido Socialista, o di a técnica deste Concello. Señora alcaldesa, volvolle a repetir, o Partido Socialista está a favor dunha pista de atletismo. E lle dixemos por 2 veces que modifiquen ese proxecto e que facan unha pista acorde. Fíxese, vostede, quen minte aquí? Vostede trouxo un proxecto dicindo que isto iba a ser unha pista, vamos, atletas de alto nivel, isto iba a ser o nova máis. E hoxe acaba de decir vostede que é para o deporte base. En que quedamos, señora alcaldesa?
En que quedamos? É para o deporte base, é para os nosos atletas, para quen é a pista de atletismo? É dicir, isto todo é unha improvisación absoluta, vostedes non saben como justificar e por onde salir, e o que o Partido Socialista lle di é non nos escoite a nós, non nos escoite a nós, que xa sabemos que non o fai. Escoite a xente, escoite a xente da nosa vila, aos que practican o deporte. Escoiteos, por favor, e están a decir, claro que queremos unha pista de atletismo, como non van querer unha pista de atletismo? É mellor querer unha pista de atletismo que non andar a correr polos baches, evidentemente, claro que sí, pero unha pista de atletismo que sirva para todos, que imos gastar aí 1.200.000 euros. Entón, por favor, rectifiquen vostedes. Señora alcaldesa, di vostede que fala o voceiro do Partido Popular porque isto é unha cuestión patrimonial. Ben, pero a proposta é do concelleiro, que non está hoxe aquí, do señor Carrera. A proposta é del. Polo tanto, é unha cuestión patrimonial ou non é unha cuestión patrimonial? Claro que é unha cuestión patrimonial. É un erro garrafal pola vosa parte, porque isto xa tiña que estar feito. Claro que é unha cuestión patrimonial. Por suposto. Señora alcaldesa, se hai alguén que utiliza isto políticamente, demagóxicamente, foi vostede neste pleno. Lle pido, por favor, que pida perdón polo insulto. Señora Fernández, xa está, home, de verdad. Vamos a ver. Non insultei a ninguén. Eu non insulto, e o saben de sobra. E o saben perfectamente. Si queren seguir nesta liña, vou a facer así todos os días co pleno. Sinceramente. Si non van a respetar, eu vou a interrumpir constantemente. Pero constantemente. Non vai a haber un pleno tranquilo. Si están en esa actitude, sinceramente. É unha amenaza, alcaldesa. Non hai ninguna amenaza. É unha resposta a falta de educación. Vostede agora mesmo acaba de utilizar o micrófono sin solicitar o uso da palabra. E ese é o reglamento. E, sinceramente, se imos a estar así, vamos a seguir con estes plenos. Vou a interrumpir constantemente. Pero constantemente. Se non van a estar pois no uso da palabra cando lles corresponde e sen faltar a verdade. Gracias. Vostede, por suposto, que pode intervir e interrumpir as veces que queira e nós seguiremos alzando a voz, a nosa voz, que ninguén non la vai a cortar. Señora alcaldesa, insisto, nós, o Partido Socialista, estamos a favor dunha pista de atletismo, pero unha pista de atletismo que sirva para todos. Non faga demagoxia co que nos decimos. Por suposto que estamos a favor do deporte base, faltaría máis, pero iso non foi o que justificou este proxecto. Polo tanto, aclárese e diga vostede cando di a verdade, se co proxecto que trouxo aquí ou hoxe co que acaba de manifestar neste pleno. Nada máis, gracias. Señora Fernández, aquí o traemos porque estamos plenamente convencidos de que temos unha gran oportunidade de facer unha pista de atletismo. Vostedes queren que sexa de 400 metros, entón, se non é de 400 metros, votan en contra, porque están a favor do atletismo, pero de 400 metros, de 200 non. Entón, nós temos esa oportunidade e resulta que coincide que sacan a axuda dos plans extraordinarios onde o noso Concello ten a oportunidade de ter máis de 1 millón de euros. Entón solicitamos, porque temos a oportunidade de poder facer esta pista. Pero vostedes non, ou é de 400 ou se non nada. Porque claro, hai que escoitar, sí, escoitamos. E precisamente como nós, ademais de escoitar, queremos presumir de ter un concello que dá os diferentes servicios e de presumir de que somos quen de aproveitar todas as oportunidades que se nos presentan, xa a través de
axudas da Deputación de Pontevedra como o plan extraordinario que fixemos grazas a ese plan extraordinario poder traer o proxecto da pista de atletismo. Estábamos improvisando? Non estábamos improvisando. Precisamente é un proxecto clarísimo que temos. Cando temos 1 millón de euros todos os días? Non. Cando sai alguna axuda extraordinaria? Pois sí, e nos agarramos a ela. E por iso atraemos. Pero non, siguen defendendo e siguen argumentando. Non é que non estemos en contra da pista de atletismo, non, é que a queremos de 400. Así como empeza todo, non? Non queremos unha guardería, queremos unha guardería de 100 plazas, e senón non queremos. Non queremos unha escuela infantil, non queremos unha residencia, ten que ter 100 plazas, senón non a queremos. Verdad que non son así as cousas? As cousas é pouco a pouco. E o saben perfectamente, que cumpliría perfectamente e que isto é un incentivo para que todos os rapaces e rapazas podan practicar o atletismo, para que todos tamén os campións podan practicar atletismo. Ou poño un exemplo tamén dos campos de golf que si teñen pois 9 ollos dan 2 voltas. Sinceramente, a ver, onde estamos? Queren argumentar o voto en contra? Poden absterse e quedan de maravilla. Non en este punto, porque este punto non ten nada que ver coa pista de atletismo, pero como todos falan da pista de atletismo, pero poideron absterse, pero non ou sí ou 400 metros ou senón non queremos unha pista de atletismo. Home, sabemos de sobra que son fases. Quen conta, saben de sobra que a xente iba por Riño e non iba a Vigo. Saben de sobra que a xente vai a Porriño e non vai a Vigo. Saben de sobra que non todos os concellos teñen pista de atletismo. Pois nós queremos ter unha pista de atletismo e por iso atraemos. Pero que pasa? Non, ten que ser 400 metros, home, sinceramente. Saben de sobra que unha pista de atletismo de 200 metros nos dá a posibilidade, cando teñamos outra oportunidade de unha infraestructura especial, extraordinaria, de cubrila. Pero saben de sobra. E sí que atrae, porque se pode traer campeonatos. Saben de sobra que o deporte base chama tamén a nivel internacional. Saben de sobra, porque así non lo xustifica, ou polo menos cando eu era directora de turismo, non lo xustificaba o club de natación, con competicións internacionais de base, de deporte de base, que non traen aquí competicións olímpicas. Entón, se queren seguir facendo a demagoxia, están no seu dereito. Pero se queren demostrar que están a favor de unha pista de atletismo, voten, aunque sexa abstención, pero non en contra, porque iso non o compra ninguén. Non compra ninguén. O que pasa, que a pista de atletismo é só para Finot? Non, eu non o dixen, nunca. Aquí esta pista de atletismo é para toda a veciñanza e non se fai unha pista de 1.200.000 para unha persoa exclusivamente. Entende? Aquí faise por o convencemento. Outros xeron vostedes hai 8 anos. Pero se estaban tan preocupados nunha pista de atletismo de 400 metros, por que non truxeron durante 8 anos? Pero por qué? Non, hai outras necesidades. Entón diga iso. Non queremos unha pista de atletismo porque hai outras necesidades. Non, diga iso. Acaba de recoñecelo agora. Diga, non queremos unha pista de atletismo porque hai outras necesidades. Bueno, pois nós queremos a pista de atletismo e tamén cubrir as outras necesidades. E somos quen? E o estamos a demostrar. Traemos aquí a construción da pista de atletismo. Sí, señor, o traemos. E, ademais, as outras necesidades. E cando vostedes vexan o centro de saúde que estea construído, a nova escola infantil que estea construída, a nova ludoteca que estea construída, a nova plaza de abastos que estea construída, aí verán a ver quen xestiona e quen demostra, porque os feitos son os que falan, e non a demagoxia. Pero claro que sí, están aí e seguirán así. E dirán, non, nós só defendemos as pistas de atletismo que teñen 400 metros, senón, fora. Xa lle gustaría aos nosos atletas,
contar cunha pista de atletismo porque recordan perfectamente, ou saben perfectamente mellor que a min tamén, que en Pardellas servía. Entón, sinceramente, sí, non pasa nada. Gracias. Se me deixa un momentiño, gustaríame, porque vostedes afirman o que nos imos votar e nós non expresamos o noso sentido do voto todavía, entón, por eso... No, estaba falando da pista de atletismo, da pista de atletismo, cando votaron. No, porque isto sabemos de sobra que o estou a reiterar todo o tempo dicindo o que imos a votar, O que imos a votar é simplemente dicir que esta parcela se afecta para uso servicio público municipal e porque nos los pide o convenio. Sinceramente, e seguiré así, Gracias, alcaldesa. Se me permite, por favor, para que non exista demagoxia por ningunha parte, vostede preguntou por que non o fixemos nós cando gobernamos. Eu lle dixen que porque había outras prioridades, porque cando nós chegamos a este goberno no ano 2015 tivemos que sanear un concello, non nos atopamos o concello como atoparon vostedes, sabe, señora alcaldesa. Entón, hoxe, claro que é posible facer a pista de atletismo, hoxe é posible, gracias ao pexón aprobado polo goberno anterior e gracias ao saneamento económico deste concello. Gracias a iso, hoxe é posible. Este goberno, vostede o acaba de decir, efectivamente, hubo un plan extraordinario e nós estamos a favor de que vostedes aproveiten todas as subvencións que poidan recaer neste concello, por suposto. Pero o Partido Socialista xa llo dixo noutros plenos que sen planificación non é posible despois concurrir a subvención, señora alcaldesa. E sen planificación, despois vostede ten que facer un contrato verbal, ten que asinar un contrato a correr, entregado o proxecto o mesmo día e traer un pleno extraordinario. Iso é falta de xestión, señora alcaldesa. Moitas grazas. Como o está demostrando con todos os papéis, non? De antes, sí. Bueno, pois vou a facer igual que vostede. Sabe cantos facturas están abaixo sen contrato cando chegamos nós? Sabe cantas? Sabe cantas? Cantos? 5 millóns. Sabe cando chegamos aquí a deuda que había? E que grazas á xestión deste concelleiro a deuda de 1.800.000 xa está anulada? Quere seguir falando así? Porque é moi fácil falar dende aí e sen demostrar nada, pero os papéis cantan. Os papéis cantan. Pero no pleno era moito antes. Señor Ucha, vostede non ten a palabra. Os papéis cantan, pero mire, sabe tamén como se demostran as cousas? Como di o refrán, o movimento se demostra andando. Hai unha pista de atletismo feita por vostedes? Non. Hai algún servicio que fixeran? Ninguno, pero ninguno. Que saneamento estamos a falar? De que saneamento? De que saneamento? No, es que saneamento económico precisamente non lo saben facer. No, porque 5 millóns de facturas. Sabe cantos contratos fixeron aquí? Pero xa sairá. Sabe cantos contratos fixeron aquí? Sen contrato. Sabe cantas veces abusaron dos contratos? Sabe cantas veces abusaron dos contratos menores, señor Bouzón? Sabe cantas veces? No sei, dígame vostede, a ver se tengo dato. Dígame, que así tomo nota. 5 millóns. 5 millóns de veces? No, 5 millóns de facturas. Sin contrato. Cantas? Para falar de contratos menores, creo que non é vostede a persoa máis indicada, Creo que non é a persoa máis indicada para falar de contratos menores, que está Suso aí abrindo o micro. Mire, es que precisamente esa demagoxia que se está a utilizar, pero non queda aquí, esa demagoxia que están a utilizar os compañeiros, señor Ucha, non ten a palabra. Vale. Esa demagoxia que ten e que se está a utilizar no Parlamento de Galicia, que se está a utilizar. Dice Consello de Contas, o Consello de Contas, alcaldesa, o dice Consello de Contas. Dos espacios, alcaldesa, dos espacios. Non ten a palabra. Ese demagoxia que está utilizando, o Bloque Nacionalista Galego na Comisión de Investigación, e que nesa Comisión de Investigación precisamente Nava Castro, a través do Grupo Popular, se puso a disposición de ir a... Pero non foches. De ir a informar. E sabe quen vetou?
O Partido Bloque Popular, Nacionalista Galego. o Partido Popular O Bloque Nacionalista- foi o Mira que como non lle molesta. permitiu que Mira como vostede lle molesta. participase Mire como lle na comisión de molesta. investigación. Mire como lle molesta o señor Bouzó. E sabe perfectamente. No, apague o micro, apague o micro. No. E como votaron en contra, non lle interesaba. O único que lle interesaba que fora o señor Feijóo. Entón, non desvirtúen. Claro que aquí é moi fácil falar. É moi fácil falar aquí porque como ninguén sabe e ninguén sigue as comisións, pero as comisións a vetaron e precisamente tanto Nava Castro como o señor que é actualmente o alcalde de Baiona se puxeron a disposición para ir, pero non quixeron e non lle servía. Bueno, o alcalde de Baiona sí que foi, señor Ucha, alcaldesa. vostede non ten a palabra. No, pero é importante decir a verdade. E non quixeron, e o están a seguir dicindo. E señor Bouzó, non se preocupe, que imos a demostrar todos os contratos menores que teñen vostedes, pero todos os contratos menores e todos os contratos que foron sen contrato, e sempre a unas mesmas empresas, pero xa sairá, pero non de unha maneira demagóxica, señor Bouzó, senón con papéis e demostrando. Porque a mí, señor Bouzó, porque estou cansada, sabe? Estou cansada de que poñan a miña imaxe que tratan vostedes e a mí me respetan en toda Galicia. Pero xente do Bloque Nacionalista Galego, xente do Partido Socialista e xente do Partido Popular e me respetan en todos os lados, e teño credibilidade e o demostreu con feitos. Entende, señor Bouzó? Cousa que vostedes non poden falar dos feitos e comenzamos cos feitos. Estamos a traer aquí unha construción dunha pista de atletismo. Vostedes fixeron unha pista de atletismo? Cero. Cando chegamos aquí, sabe o que había en Pardellas? En Pardillas había bastantes bolsas que estaban a recoller ervas e levaban ali 2 anos e non foron quen de retiralas. Cando chegamos a Pardellas, sabe que habían os sitios, os banquiños onde se sentan as persoas que van a xogar, os xogadores, sí? Estaban sen arranxar. Levaban máis de 2 anos. Cando chegamos aquí, sabe como estaban as portas? Cando chegamos aquí estaba todo sinceramente desmantelado. Vostede pode decir que defende e que escoita moito, pero non fan nada. E o que lles molesta é que precisamente nos atrevemos a utilizar todos os recursos necesarios, chamar a todas as portas e poder sacar proxectos interesantes adiante. E como lles molesta, se poñen así, se alporizan, intentan interrumpir, intentan dicir que esta alcaldesa antidemocrática, e intentan dicir que son unha maleducada, cando saben de sobra que non. E intentan poñerme que non o vou a permitir, señor Bouzó, e diríxome a vostede, porque é o Bloque Nacionalista Galego, non dos contratos menores. Cuidadito, entende? Porque saben de sobra que son limpia de arriba a baixo, e que nunca fixen nada. E o que me están a dicir, e o que intentan a dicir, é que por iso, como dou a cara sempre, díxenlle ao Partido Popular do Grupo Autonómico que me dixera ir á Comisión de Investigación. E o saben de sobra. E vostedes dixeron que non. E o sabe de sobra, señor Bouzó. E non veño aquí a dicir todas estas cousas porque nunca me defendo das súas acusacións, entende? Pero como agora vostedes o que tratan de desvirtuar, se están facendo un favor, creo que bastante vai ir en contra súa. Sí, perfecto, porque xa lle digo, aquí, cando chegamos, había 5 millóns de facturas en contrato, señora Fernández, que iso é gravísimo, de facturas en contrato, non xa de contratos menores, de facturas en contrato, 5 millóns. E agora, neste último aprobación de orzamento provisional, non dixemos que se cancelara xa ese 1.800.000 euros da débeda que tiñan vostedes, señora Fernández. Non fale de saneamento, sinceramente. Cada quen nos atopamos o Concello como está nese momento. Eu o respeto e nunca digo isto,
pero es que xa estou cansada e por iso vou a seguir respostando. Vostedes, cando falen con papéis e con verdades, pero non dicindo, no, es que tal, no. Falen con papéis, por favor. Informe do Consello de Contas, Señor Ucha, vostede non ten a fale palabra. do informe do Consello de Contas. Señor Ucha, vostede non ten a fale do informe palabra. do Consello de Contas, que son papeles. Fale dese informe, por favor. Señor Xa que está Ucha, falando, fale mire, deso. es que, como non permito a demagoxia, e vou a seguir interrumpindo, sinceramente, señor Ucha, comigo a vai a ter clara, porque vamos a seguir falando así. E como sigan esa actitude, sinceramente, eu vou a seguir interrumpindo, pero todas as veces que queira, porque que falen de inexactitudes, que falen de irregularidades, que falen de contratos menores, de que falen de que intenten desacreditar. Mire, exemplos vostedes non me poden dar ningún. E de xestión toda. Levo 14 anos xestionando, e o saben de sobra. Sacamos o problema das preferentes. As preferentes grazas á xestión da persoa que lles está a falar. Entende? Eso demóstrase. Os 10 anos en materia de turismo demóstranse. Eu cheguei con 3 millóns de turistas e agora están con 7 millóns e con cantidad de xente e de infraestructuras e de un sector bastante competitivo. E todos os compañeiros do Bloque, do PSOE e do Partido Popular respétanme bastante. Pero aquí o que están a tratar de dicir é que non sabemos facer as cousas. Isto que volvemos a dicir o que imos a votar, simplemente afectación para uso público. Saben de sobra que cando se adquire unha parcela, porque se me queren dar exemplos, voulles traer o que tivemos que inscribir outro día, que foi a residencia de artistas, que non estaba nin inscrita. Non estaba nin inscrita. Entón, non me dean exemplos, porque vostedes teñen moito que mirarse. Entón, non dean exemplo de nada. Cando falen, por favor, falen si efectivamente vostedes non fixeron o mesmo. Pero si fixeron o mesmo, polo menos teñan un pouco de vergoña cando chamen a atención a alguén. E cando tamén me insultan a mí dicindo a falta de respeto, mírense vostedes. E si queren que todos nos respetemos, nos respetamos todos. Pero eu non vou a seguir facendo de estar calada, que vostedes digan todo o que queiran, que me falten a respeto, que desacrediten e que queran dar unha imaxe totalmente distinta e desvirtuada do que é a realidade. E non o vou a permitir, e vou a seguir falando, sinceramente, se entramos en este xogo, vou a seguir así, interrumpindo. E vou, vai a ter o señor Bouzou. Vai a ter a palabra o señor Bouzou. E se queren seguir neste ritmo, sinceramente, vamos así. E o pleno vai a seguir así. Alcaldesa, se me permite, o sentido do voto do Partido Socialista vai ser a abstención, porque vostedes xa gastaron 280.000 euros e, polo tanto, iso xa é patrimonio deste Concello. E o lóxico é que poidan vostedes seguir adiante e por iso nos imos a votar a favor. E como ten vostede toda a razón do mundo, digo a favor, non a abstención, para non impedir que se poida levar a cabo. E como vostede ten razón, hai que falar con papeles, evidentemente, relación de aprobación de facturas con reparo, isto é do 11 de decembro, pero ben, están todos os meses do ano onde se poden comprobar. Estaba todo tan desmantelado cando vostedes chegaron aquí que o primeiro que fixo vostede foi cambiar os mobles da alcaldía, que estaban perfectamente novos, porque non había nin medio ano que se cambiaran. E nada máis, o noso voto vai a ser a abstención. Moitas gracias. Como entra nese xogo, señora Fernández, os muebles os cambiamos porque estaban precisamente, non, en garantía, e os podemos cambiar, pero es que trata de dicir? Que eu quero pois un despacho negro, oscuro, triste, e que a xente cando se encontre, que veñan aquí, cando se encontren, que parece que vai a pasar algo, que estivese sempre a porta pechada, que para falar coa alcaldesa tivesen que solicitalo a través dun rexistro para poder falar, porque outro día precisamente o do club de natación, unha das persoas do club de natación dicen non, pedille unha cita a través de rexistro de entrada. Non, señora Fernández, para poder falar comigo non fai
non é necesario ir por rexistro de entrada. Poden vir tranquilamente ata aquí porque a porta está aberta, pero está sempre aberta. A porta está aberta e pode falar comigo todo o mundo. Non lle pecho a porta a ninguén. E por iso, para darlle luminosidade e alegría a este concello, porque estaba morto, triste, e sinceramente parece que iban a falar co Cocón, pois se cambiou por un color blanco. E os 800 euros do bastón de mando, os 800 euros do bastón de mando tamén por color. Por un color blanco. E a alfombra de 13.000 euros tamén por color. Alegría, alegría. 13.000 euros, alegría. Ese é o respeto que ten vostede. É que é gracioso. É gracioso, alcaldesa. Vostede que se gastou 800 euros en decorar o bastón de mando, é que de verdade é un insulto á inteligencia humana. É un insulto á inteligencia humana, que temos que aguantar aquí. Ese é o respeto que ten vostede. Que cambiaron os móviles porque eran unos tristes os anteriores. Ese é o respeto que ten vostede. É que hai que ter respeto á cidadanía. Ese é o respeto que ten vostede. Hai que ter respeto á cidadanía, que vostede non paran de despilfarrar cartos públicos. E eso sí que é un problema grave. E non fala vostede o que non interesa, evidentemente. Apague o micro. Non sei. No, espera. Pero se siguen, podemos estar hasta as dúas, Eu non teño prisa ninguna. Por iso, se van a seguir así, nesa atitude, collendo o micro cando lle dé a gana, non falaba por vostede, señor Bouzón, senón por o señor Ucha. Se siguen así, sinceramente, isto vai a ser eterno. Todos os plenos van a ser eternos. E mellor somos capaces de chegar ao segundo punto. Por fin, me toca o meu turno. Bueno, os alporizados éramos nós. Pois despois dos seus 21 minutos de intervención, parecería que a alporizada é vostede. Pero bueno, en todo caso, nós somos os alporizados. E xa nos ameazou que se siga así a cousa, que non vai haber un pleno tranquilo. Bueno, pois funcione a base de ameazas. A verdade é que vostede foi tendo altibaixos, non? Primeiro empezou o pleno interrompendo, poñéndose... iba a decir como unha fiera, pero igual lle parece ofensivo. Vou a decir, poñéndose... Non, poñéndose... Sí, aparte que de igualdade, no, de feminismo. Vamos a ver, como era? Como una fiera, ¿no? Está buscando un sinónimo. Pero no, sí. Pero claro, llega a ser usted el que está ahí, una persona del Partido Popular, y llega a estar aquí una señora del Bloque Nacionalista Galego, ya estarían ahí denunciando la falta de machismo. Sí, el machismo, la falta de igualdad. ¿Sabe lo que me acaba de llamar usted? A ver qué. Que me pongo como una fiera. Que se puso... No. Pero usted sinceramente presume de ser feminista. Sinceramente. Sigo. Porque les está a delatar. Perfecto. Sí, como están nerviosos, como les molesta que les interrumpa. Sí, xa está aí con os dediños. Sí. Pero como vamos a estar así, entende? Vostedes, si queren un pleno tranquilo, pois tranquilidade de todos. Si vostedes queren un pleno respetado, respetados todos. Pero sinceramente, si van a seguir así... Vale, pois continúo, señora alcaldesa. Si aí estivese un home, diría tamén que se poñía como unha fiera, porque unha fiera pode ser masculino ou femenino. En todo caso, dixen que estaba buscando un sinónimo, e o sinónimo pode dicir que se puxo vostede agresiva, levantándose, querendo apagar o micrófono, e despois mirou que metera un pouco a pata, rebaixou o tono e tal, e agora xa empezou... No, dixen que non metía a pata. Vou a seguir interrumpindo. Vale, pues non metí na plata. Por falta de educación e respeto, tívenme que levantar, porque o señor Ucha non apagaba o micro. E non lle dixen unha vez, dúas, tres, non, constantemente. E é o que non se pode permitir. De acordo, pois continuo. Pois iso, que vostede foi baixando, subindo o ton, e agora xa, pois estaba xa costa abaixo, sin freos,
xa indo a por todas. Entón, quixo falar de todo, entón eu vou intentar, fun sintetizando aquí, tomando nota de cuestións que vostede dixo para intentar dar resposta, e vou a comezar polas últimas, non? Vostede falaba aí, bueno, falaba tamén da pista de Pardellas, falaba de Pardellas, vostede facía aí unha alegoría a Pardellas, tan preocupados están de Pardellas, tanto lles preocupaba o estado de Pardellas, que botaron un mes e unha persoa que limpara os baños e que limpara os vestiarios tuveron que estar chamando continuamente, presentando escritos no registro de entrada para conseguir que unha vez que estuvo de baixa a persoa que facía a limpeza, alguén se encargara de limpar os baños porque estaban limpando os pais e nais. Esa é a súa preocupación, iso é o que tanto lles importa a vostedes. Señor concelleiro, fala agora. Tuvo oportunidade antes de falar no punto. O que pasa é que vostede cando ten que falar escóndese. Dase conta que é un provocador. Dase conta que é un provocador vostede. Están provocando ali enfrente. No, señor Gouzou. Vostede está falando o turno, estou a interrumpir eu bastante a miúdo. Sí. Exactamente, bastante a miúdo. O que ten a palabra e vostede o que tenta de facer é provocar. E non vamos a entrar en provocacións. Perfecto, pois vou entrar eu na provocación. Vou entrar eu sempre na provocación. Que falar non falou, escondeuse, como fai habitualmente, e agora, pois, entón, salta aí co micro apagado, non? Porque co micro apagado, claro, todos somos moi valentes. E falando desa valentía, vostede tamén é moi valente aquí para falar dos contratos. Vostede é moi valente aquí para falar dos contratos. E vostede terxiversa a realidade. Porque, a ver, a realidade é que o Partido Popular, do que vostede forma parte, negouse a que vostede comparecese na comisión de investigación creada no Parlamento Galego a instancia da Unidade. Continúa, replíqueme despois. É falso o que está a dicir, Negouse a que vostede participase. Negouse a que vostede participase. Porque quen participaron os comparecentes da comisión de investigación foron os propostos polo Partido Popular, pero o Partido Popular preferiu que comparecesen cargos da Xunta da época do bipartito, aquel goberno que hubo hace 20 años, ao Partido Popular pareceulles mellor que para falar dos contratos da Xunta do señor Feijóo que comparecesen uns señores que estuveron en cargos da Xunta no ano 2005 antes de que comparecese vostede. Polo tanto, os seus compañeiros de partido puderon decidir que comparecese vostede, pero estratégicamente vostede non lle interesoulle máis ir a criticar a cargos naquel momento dun goberno do BNG. Polo tanto, non terxiversa a realidade. E vostede di que queríamos vostede di que queríamos que comparecese o señor Feijóo. Non te fastidia. Claro, é que o señor Feijóo tiña 1.579 contratos a dedo coa empresa da súa irmá, como para non querer que compareza o señor Feijóo na comisión de investigación. E que fixo o Partido Popular? Botar terra e evitar que comparecera o señor Núñez Feijóo. Iso foi o que fixo o Partido Popular no Parlamento galego. Iso é o señor Cela. Por que non fala dos contratos do señor Cela? Claro, é que fale co señor Cela. Iso foi o que vostedes quixeron, iso foi o que vostedes quixeron, que interviñes, que participasen na comisión, vostede está falando de que porque vostede que está por alusións, está falando de... No, es que quero saber... Estou respondendo ao argumento que vostede esgrimiu durante 21 minutos de intervención antes do meu turno de palabra. Por lo tanto, eu estou respondendo ao que vostede aludiu a este grupo político ao que eu neste momento e nesta corporación estou representando. Por lo tanto, estou respondendo ás alusións que vostede fixo a este grupo político. Vostede falou desa comisión de investigación, a comisión de investigación creada a instancias do BNG, e vostede dixo que vostede tiña todo o interés en ir alí a dar explicacións. Se vostede tanto interese tivera, vostede podría pedir aos seus compañeros de partido que a deixasen comparecer. E por que queríamos que comparecese? Por que queríamos que comparecese vostede? Polos contratos precisamente que houbo na Xunta no tempo no que vostede estivo ao fronte da área de turismo, porque entre 2018 e 2023 houbo case 1 millón de euros en 87 contratos a dedo a empresa dos espacios que casualmente aterrizou neste concello ao mesmo tempo que chegou vostede. Mira quen lle molesta, claro, agora non deixa falar porque a que lle molesta é a vostede. Entón, deses contratos menores non lle interesa falar. E dos 800.000 euros en contratos menores a dos espacios en turismo de Galicia, en concreto en 63 contratos menores, tampouco lle interesa falar. E da actividade frenética en fin de ano, dúcias de contratos entre Noiteboa e fin de ano co mesmo concepto, por unha media de 12.000 euros cada un,
Curiosamente, cando se remataba o ano para agotar partidas presupostarias deses contratos menores, tampouco lle interesa falar. Dúcias de contratos. Porque estou Dúcias confundida. de contratos. De que está falando agora neste? Do Concello ou do Turismo? Non porque agora non lle interesa. No. Estou contestando ao que vostede falou. Agora falou de Nagano, non? Con respecto a que con respecto ao Concello ou con respecto ao Turismo? Con respecto á intervención que vostede fixo. Vostede estaba falando de contratos menores e vostede estaba falando da súa época a fronte de Turismo de Galicia. Pois eu estou falando do mesmo que falou vostede. Estou dicindo que na súa época a fronte de Turismo de Galicia 800.000 euros en contratos menores coa empresa dos espacios que tamén está neste Concello. Que tamén está neste Concello e que xa sabemos os vínculos que hai entre dos espacios e algunhas persoas. Señor Bouzou, sinceramente, continúa. Sabe que non é así, e se están excediendo, de verdad, estánse excediendo. Dixen claramente que nos poñíamos a disposición e non quixeron. E non quixeron, señor Bouzou. Por moito que siga dicindo agora, por moito que siga dicindo, e o único que digo é, vostede demostreo que fan o contrario. Pero es que fan exactamente o mesmo, porque os contratos menores son lícitos e a xente pode, e vostedes tamén o fixeron. Pero antes dicían o contrario, que éramos malísimos porque tiñamos 5 millóns de euros en contratos menores. Sen contrato, sen contrato. Sen contrato. Sen contrato, pero nun orzamento de 20 millóns. 5 millóns sen nun contrato. Nun orzamento de 20 millóns, a metade vai para persoal, un tercio para gasto corrente, entón como facíamos para adxudicar os contratos? Non me dan os números, pero en todo caso, iso deixo para outra ocasión. Mire, vostede falou tamén de que a porta da alcaldía estaba aberta. Pero vai a falar tamén de... Sí, vou a falar tamén, claro, por suposto, como non faltaría máis. Pero que estou intentando dar resposta ao tempo que vostede me quitou, non? Non, pero eu son... Vostede, alcaldesa, pode falar do que era, sei, non? Sí, non, pero quero dicir, vostede pode se remitir a... Vou ao punto agora. Vou ao punto porque senón van a dar as 2 da tarde e creo que vostede ten un acto ás 2, entón para facilitar que rematemos a tempo para que vostede poida cumplir coa súa axenda. Consultei a axenda institucional por ver se tiñamos que apurar para que vostede chegase a un acto. Mire, vostede dicía que aquí a porta do despacho de alcaldía estaba aberta. Sí, está aberto, o que pasa que a veces a xente entra e en vez de topala vostede, topase Andrés San Pedro no seu sitio en vez de estar vostede. Entón, bueno, pois iso é o que pasa. Exemplo poden dar vostede. Iso é o que pasa neste... Dígame quen estaba arriba. Como está xogando a isto, dígame quen estaba arriba sempre. Arriba eu estaba no meu despacho. No, arriba quen estaba? Do Bloque Nacionalista Galego. Quen estaba? Eu estaba. No, quen estaba? A ver que persoa había ao seu carón. Que non era concelleiro. Non había ninguén no meu despacho. E que estaba sempre fiscalizando. Sempre estaba fiscalizando, porque necesitan un fiscalizador a ver se fan as cousas ben ou non. Só estaba no meu despacho. De cousas do partido, porque como dan exemplos, como fala? Aquí quen se atopa pero entón vostede que está dicindo que está acusándonos a nós, está acusando ao Bloque de actuar mal e entón que iso lle dá a vostede motivos para poder actuar mal vostede. Non, porque precisamente saben de sobra que non está San Pedro. Non. O que pasa que quere dicir iso, señor Bouzou. E como falar é gratis e falar non ten cancela, claro, vostede sigue dicindo... No, falar ten as cancelas da señora alcaldesa cerrándome a porta cada vez que quero falar. Entón, bueno, esas son as cancelas que vostede nos pon cada vez que dicimos algo que non lle gusta, interrumpe. Vostede acaba de dicir San Pedro. Póñase o exemplo, anda. A ver. Póñase de exemplo. Perfecto. Quen estaba constantemente todos os días arriba que non tiña nada que ver co Concello de Pontareas? Quen estaba, home? Como pode dicir esas cousas? Vostede non estaba, dende logo. Xa sabemos que vostede apareceu por aquí cando chegaron as eleccións municipais. Xa sabemos que vostede non era a que estaba por aquí, pero non pasa nada. Efectivamente. Vostede non pasa nada. Vostede xa sabemos que non estaba e a veciñanza... Sen estar aquí, resulta que tiven maioría. Maioría de que? Sí, maioría. Simple. Sí, pero eso é maioría. Pero é maioría. Vostedes tiveron maioría? Non. Non tiveron maioría. Entón, que pasa? Lles molestou que aparecese de repente sin estar aquí? Non contamos con iso? Señora alcaldesa, como está falando de todo, por iso, como está falando de todo, eu vou a respostar a todo o que diga vostede. Exacto, perfecto.
Vale. No, señora Fernández, non vai a ter a sorte. Non vai a ter a sorte. Non vai a ter a sorte. Vostede responde a todo que lle interesa, por suposto, porque destes contratos que falábamos coa empresa súa de confianza ainda non nos falou, pero bueno, en fin, vostede fala de todo, según vostede responde a todo. Mire, indo ao tema, que creo que xa vai sendo hora, despois de casi unha hora. Alégrome que vaya ao tema. Claro, se vostede non se marcase 20 minutos de evasivas, non falaríamos de outras cousas, non estaríamos falando, dende logo, 2.579 contratos a dedo do señor Feijóo coa empresa da súa irmá. Entón, non falaríamos desas cousas, nin do 1.000.000 de euros da Xunta coa empresa dos espacios que vostede introduciu neste Concello. Non estaríamos falando diso, pero como vostede foi a iso, entón, nós tamén falamos. E vámonos, entón, á pista de atletismo, non? Vostede fálanos de ese 1.200.000 euros e vostede, claro, contanos aquí unha historia como se non supésemos de que vai esta subvención. Nos tamén temos acceso ás bases, tamén lemos as bases. En ningún sitio das bases di que o proxecto que presenten ten que ser de 1,2 millóns de euros, nin di que teña que ser para unha pista de atletismo. É unha subvención que, por certo, é unha subvención a que vostedes optan. Vostedes non a teñen aínda concedida, vostedes optan a unha subvención, pero o que non din é que vostedes podían presentar un proxecto de máis importe a esa convocatoria, porque a convocatoria de subvencións, nesa convocatoria a Deputación cubre nun 70% a quen lle concedan esa subvención, que neste caso aínda non está concedida, aos concellos de máis de 20.000 habitantes que lle concedan a subvención, subvencionarán un 70% do proxecto, o 30% ten un 70% como máximo do proxecto, cunha cuantía máxima de 1,1 millóns de euros. O 30% restante ten o que pôr o Concello. Vostedes podían presentar un proxecto para que financiase o 70%, para que a Deputación aportase a cuantía máxima, podían presentar un proxecto de até 1,6 millóns de euros. Incluso podía ser un proxecto maior e que o Concello aportase a parte restante. Porque claro, vostedes dinos que agora hai que seguirlo mellorando. Claro, se hai que seguir mellorando é que estamos presentando un proxecto que carece de todas aquelas cuestións que son necesarias. E vostedes, claro, danlles a volta. Din que agora din que para deporte base. Primeiro presentan un proxecto no que din que é para competicións internacionais. No, para deporte base e para os atletas. Para as dous. Agora para os dous, vale. Señora Fernández, quedamos niso. En que é para todo o mundo, para toda a veciñanza, e non exclusivamente para unha persoa, é para toda a veciñanza, é no que quedamos. Perfecto. Pois entón agora din, claro, que non nos interesan os nenos. Ai, los niños. Ahora en Navidad, que a todos se nos hablando un poquito el corazón, vamos a hablar de los niños, ¿no? Señora Castro, vostede, que tanto nos acusanos de demagoxia, é a primeira en facer demagoxia. Que pasa? Que nunha pista de 400 metros un neno ou unha nena non pode practicar atletismo? Entón, cal é a limitación? Que pasa? Que por ter unha pista de 400... Que por ter unha pista de 400... Cal é a limitación do seu voto? Cal é a limitación do seu voto? Por que non se pode facer unha pista de atletismo de 200 metros? Por que? Por que non se pode facer? Porque está encima a cidadanía, alcaldesa. A cidadanía... Mire como lle molesta cando interrumpo. Pois, por que? Si quere aplaudolle cada vez que me interrumpo. Aplíquese que me molesta que me interrumpa. Home, si quere aplaudolle ou bailo aquí un... No, pero por iso. Por que non poden votar a favor de 200 metros? Es que acaso non se pode correr nunha pista de 200 metros? É que acaso non se pode facer deporte nunha pista de 200 metros? É que acaso as instalacións non se poden aproveitar? Pois iso, que si quere cada vez que me interrumpe aplaudalle, pois é normal que cada vez que me interrumpa me moleste, porque está vostede intentando cortarnos o uso da palabra. Por lo tanto, vostedes fan demagoxia, porque non é que digamos que non se pode facer actividade nunha pista de 200 metros, é que o que non se pode dilapidar diñeiro público en algo que xa nos está dicindo que non vale e que van a ter que seguirlo mellorando durante anos. Sí, vale. Entón, sí, vale para o deporte. Vale, pois ven algo que vale, pero que van a ter que seguir mellorando. Eu si fago algo que está perfecto non teño que mellorar. Entón, se vostedes fan algo que teñen que seguir mellorando e que está dicindo Jesús, no, es que a ver si dentro de un par de años la cubrimos, inda que a cubran vai seguir dentro de 200 metros.
vai seguir tendo 200 metros ainda que sea coberta, polo tanto non vai a poder acoller esas competicións que vostedes dicían no seu proxecto, competicións internacionais, que vai vir a xente de Portugal, de non sei onde, que se van a vender zapatillas aquí por un tubo. Estas cuestións non se van a solucionar poñéndolle un teito, inda que se lle poña un teito vai a seguir tendo 200 metros. Por lo tanto, non se queremos é que non se dilapide. Vostede o único que quere dicir é tratar de argumentar para votar en contra e ter unha xustificación, o único que se poden aferrar é non queremos de 400, queremos de 400. Ese é o único argumento que teño. Noso argumento que temos é escoitar a veciñanza, e o argumento que temos é que cando este proxecto viu a pleno, 5 minutos antes consultamos con todos os clubs si xa falaran con eles, porque o mellor o día anterior a primeira hora mandaran un mensaxe de WhatsApp ou cousas así, destas maniobras que se fan a última hora, nin iso. Vostedes truxeron isto ao pleno sin falar con ningún axente implicado, cando menos de atletismo, porque vostedes din que non se poden facer instalacións para unha persoa. Eu non sei se o resto de instalacións, as demais disciplinas que vai haber na instalación deportiva, eu non sei se son para unha persoa ou para quen son. Eu o que sei é que a pista de atletismo, o uso principal deste espazo, está traído a este pleno un proxecto que non tivo consenso con ningún usuario posible dela. E, claro, nos sabemos que hai outras instalacións municipais que non son olímpicas, como dixo vostede, pero a diferencia é, e vostede citou a pista de tenis, a piscina municipal. Claro, a cuestión é que nesas instalacións pódense desenvolver competicións, e estánse desenvolvendo competicións a nivel estatal, que se están organizando incluso na piscina municipal. A cuestión é que nesta pista de atletismo non se van a poder celebrar competicións federadas de alto nivel. Polo tanto, nós o que queremos é que non se dilapide diñeiro público. Se vostedes queren aumentar despois o proxecto e melloralo, fágano agora. Vostedes, por renunciar a esta pista de atletismo, non van a perder 1,2 millóns de euros como vostedes din. Vostedes presentanse unha subvención e nesa subvención poden presentar o proxecto que vostedes queiran. Non é obligatorio meter unha pista de atletismo. Hai concellos arredor que van a presentarse ou que xa se presentaron a esa convocatoria de subvencións. Ningún vai a facer unha pista de atletismo. A súa prioridade era unha pista de atletismo? Perfecto. Pois se esa é a súa prioridade, presenten un proxecto para unha pista de atletismo que cubra a demanda e que cubra as necesidades que ten o sector. Porque, mire, vostede falábanos da piscina, pero esqueceus de comentar unha cousa, que vostedes tamén fixeron un proxecto para a piscina, e tan mala é que resulta que vostedes o que ampliaban, o que propuñan no proxecto era ampliar a 2 rúas máis. Ese era o seu proxecto. Entón, claro, non dice que se non é olímpica que non valía. Entón, a cuestión é, vostedes, afortunadamente, vostedes presentaron esa subvención e cando chegou a mesa de valoración xa se riron da proposta e así quedou entre os últimos concellos de España e con unha puntuación ridícula, porque era un proxecto que evidentemente non servía para o que vostedes pretendían, non, que non servía para o que se convocara esa subvención. E mire, vostede preguntábanos, claro, por que nós en 8 anos non fixemos? Mire, sabe o que fixemos nós en 8 anos? Sabe o que fixemos nós en 8 anos? Nada, absolutamente. Sabe o que fixemos? Para empezar, non demos licencias urbanísticas ilegais. Iso foi o primeiro punto. Dixo vostede algo de experiencia ten. Pero o que fixemos foi aprobar o plan urbanístico, que puxo fin ao caos e a parálise urbanística que había nese concello. E ese plan urbanístico, o que prevía para ese espazo precisamente, era unha gran zona deportiva, cunha gran infraestructura deportiva, non só unha pista e un pabillón, que pretendía instalarse nese espazo da vila, e así estaba recollido no plan urbanístico. E que fixeron vostedes? Traer a este pleno, señora concelleira, unha proposta para eliminar ese equipamento deportivo e para construir aí o novo centro de saúde en frente á clínica privada relacionada coa súa concelleira. Por lo tanto, ese é o seu interese pola construción de espazos deportivos, pero a realidade é que vostedes, en canto tuveron a oportunidade, sacaron ese equipamento deportivo do plan urbanístico para facer o novo centro de saúde. Esa é a diferencia. Porque, claro, vostede fálanos de... Me vai a dicir tamén que é malo facer un centro de saúde, home, sinceramente... É máis importante poñer médicos no que hai, que é o que quere a cidadanía. Ese é o que necesita a cidadanía. Impresionante. Señora concelleira, eu
Señora concelleira, perdón, señora alcaldesa, non quería rebaixar non, que se me escapou, digo, porque se estaba a concelleira falando, quería dicir, señora alcaldesa, pero non o facía tampouco para molestar. Nos non decimos que non sexa necesario un novo centro de saúde, algo que ademais vimos reclamando durante anos, o que necesitamos é urgentemente que haxa persoal no actual. E médico, claro, como todos. Por lo tanto, vostede, nos o que queremos evitar é que haxa unha pista de atletismo sin atletas igual que hai aeroportos sin avións ou igual que hai centros de saúde sen médicos. Iso é o que nos queremos evitar, que se dilapide diñeiro público en algo que vai a ser innecesario. Por lo tanto, esa é a mostra do que fai cada quen. Vostedes, esa é a súa mostra. Vostedes aí podían ter un gran equipamento deportivo, podían ter unha pista de 400 metros, podían ter un pabellón polideportivo decente, como estaba previsto, decente, e vostedes o que fixeron foi eliminar esa posibilidade cambiando o uso dos terreos e quitando ese equipamento deportivo para facelo un equipamento sanitario. Por lo tanto, se esa é a súa gran xestión, pois eu tamén lle explico que foi o que fixemos nos, facilitar o que vostedes, cando chegaron, quixeron desfacer. Quixeron desfacer, iso sí, aproveitándose dese plan urbanístico aprobado para poder cambiar de uso deportivo a uso sanitario. Iso foi o que vostedes fixeron. Por lo tanto, algo sí que fixemos. Gústelle máis ou gústelle menos, pero precisamente, grazas ao que nos fixemos, vostedes poden agora ter un novo centro de saúde, vostedes poden agora ter esa pistiña de atletismo e vostedes poden agora ter un equipamento como a nova escola infantil, poden ter un equipamento como a ludoteca municipal e moitos outros equipamentos. O que vostedes tanto pregoaron que era malísimo para Pontareas, realmente o que vai é abrir un futuro cheo de oportunidades para Pontareas, que vostedes criticaron e siguen criticando ese plan urbanístico, pero que vostedes se aproveitan del. Vostedes aproveitanse del porque está moi mal, pero claro, ir ali para inaugurar unha edificación que temos grazas a outros, iso sempre é positivo. Iso foi o que herdaron vostedes, unha planificación, e o que herdamos nos foi caos, desastre e parálise urbanística. Iso foi o que nos atopamos. Por lo tanto, eu insisto en que recúen, escoiten a veciñanza e escoiten as usuarios futuros deste espazo que lle están dicindo que un espazo así non vale para nada. Por lo tanto, se vostedes o que queren é fomentar o deporte base, construan unha pista en condicións para que poida ser utilizada polo deporte base e polo deporte amateur, e construan unha pista de 400 metros, hai máis ubicacións posibles, non van a perder o 1,2 millóns de euros que vale o proxecto, vostedes podían ter presentado outro proxecto a esta subvención, e déixense de facer propaganda con mentiras. Déixense de facer propagandas con mentiras, porque a veciñanza non é idiota, e a veciñanza dase conta, efectivamente, a veciñanza non é idiota e dase conta do que están facendo vostedes. Unha patada para adiante, vamos a ir a por todas con este proxecto, cando todo o mundo que o podía usar nos está dicindo que non é válido. Xa veremos como vai avanzando e como vostedes van modificando o relato para ser os gañadores. E alégrome e agradezolle que vostede podese facer un exercicio de contención e deixarme falar estes últimos minutos sin interrumpirme. Pensei que vostede non o podría lograr, pero parabeniza porque demostrou que durante uns minutos podía deixar falar aos demais grupos da oposición. Moitas grazas. Sí, señor Bouzón. Volvo a dicir, mire, nós somos capaces de traer a construción dunha pista de atletismo, cousa que vostedes non foron quen de facelo en 8 anos. Pero nós somos quen. Nós somos capaces de aproveitar un plan extraordinario para que o nos consideramos prioritario e está perfectamente planificado. Planificado. Nós somos unha coalición de goberno, e na coalición de goberno tiñamos a pista de atletismo. Nós somos persoas intelixentes e que aproveitamos todas as oportunidades. E por iso o facemos. Eu, ou estou noutro concello, ou non sei, pero durante 8 anos, sinceramente, eu non vin que se fixera ninguna infraestructura. De verdade, Pero es que o mellor estou noutro concello, o mellor estou no concello de Porriño, que tamén ten unha pista de atletismo de 200 metros. Pero non vin ninguna escuela infantil, non vin ninguna residencia de terceira idade, non vin ninguna centro de día, non vin ninguna construción de ningún centro cultural.
que o mérito que ten na Non viu planificación... ningunha nave rehabilitada, non mirou Señor, ningún edificio rehabilitado na Praza a ver, Maior, iso a non o ver. viu. Non mirou un plan urbanístico para que vostede poidera facer todo iso, vostede iso non o viu. A ver, cal é a falta de respeto? Que vostede me interrumpa, que non solicite o uso da palabra, cal é a falta de respeto? Dean exemplo. Si queren decir e pedir respeto, dean exemplo. Sí, claro, es que vou a ser así, Sí, sí. Vou a facer, a cansar, para que entre todos, pois digamos, efectivamente, isto é unha institución e o respeto está por riba de todo. Respeto da institución tamén é o uso dos cartos públicos, eso tamén é moi respetuoso. Pasa que intentades todo o rato Ten que terxiversar. solicitar, según o reglamento... Podo falar? No, es que según o reglamento de funcionamento, vostede ten que pedir o uso da palabra. Que artigo, alcaldesa? Ai, como eu son unha ignorante, pois non o sei. Entón, non sei, revise vostede, diga o artigo, pero o que ten que facer é solicitar o uso da palabra. Solicito o uso da palabra. No, pero es que non a vou a dar. E aparte diso, sería por alusións, porque non estamos a falar de ningún tema que teña que ver con isto. Eu simplemente vou a recordar o que estamos a falar. Primeiro, a pista de atletismo se construye porque un goberno que é responsable e que ten miras de futuro quere facer unha pista de atletismo porque foi un compromiso entre esta coalición. E vai a pista de atletismo para adiante. Somos persoas intelixentes que sabemos dicir hai un plan especial de infraestructuras que non sai todos os anos, un plan extraordinario que non sai todos os anos e que imolo aproveitar. E para que? Pois para un dos proxectos máis importantes para nós, que era a pista de atletismo. Pero non, claro, ten que ser de 400 metros, porque senón a oposición non lle sirve. No, a oposición non lle sirve. Os usuarios de deporte base sírvelle e aos atletas sírvelle de 200 metros sírvelle. Aos atletas sírvelle. Outra cousa é que non se poda facer competicións federadas, vale? Aos atletas sírvelle. Estamos a falar dunha pista de atletismo e non estamos dicindo que este concello se vai a convertir en un comité olímpico. Sí, entón, estamos porque defendemos e sabemos e o demostramos con feitos. E como lles molesta, pois por iso, ponse así, porque lles molesta, porque o sinxelo sería, pois como fixo, e agradezo, señora Fernández, que se absteña, porque efectivamente, porque xa é un ben noso, un ben demanial, un ben patrimonial, que o único que temos que facer é, porque é o que estamos a levar, este punto. Pero, nada, bueno, pois levamos cantas horas? 2. Pois facendo isto, porque, bueno, pois porque como queren falar de todo, pois eu tamén vou a falar de todo. Claro, como non se remite no punto de orde do día, pois vamos a facer así, xa está. Para outra vez vamos a poñer libertad total, sin ter os puntos de orde do día, e falemos do que queiramos, e todos aí, vale? E xa está. A verdade é que a gestión do pleno é fabulosa. Señor Ucha. Falar? No, para iso está. Entón, as ordes do día son para respetar e os temas están aquí tasados para respetar, pero como non nos queren respetar, pois nada, falemos de todo o que queiramos sempre, vale? Outro punto no pleno ordinario, pois o mellor o vamos a modificar e poñer punto aberto, falemos de todo e votemos o que queiramos. Eso unha. E segundo, o acordo que se vai a levar a cabo é para afectar a parcela a uso ou servicio público municipal e que adquira a condición de demanial mediante a adopción do oportuno acordo plenario de conformidade co artigo 47.2 e proceder a súa inscripción no inventario municipal con tal carácter. Por iso o traemos aquí. E por qué? Porque así, en el convenio de colaboración entre a Axencia de Turismo de Galicia e o Concello de Ponteareas, así está recollido que ten que vir ao pleno. Pero non porque non sexa noso, senón porque pon o convenio de colaboración que se diga expresamente que é un ben afectado desa parcela para uso servicio público municipal. O único punto que era tan sinxelo que se podía facer en 6 minutos, pero vostedes o que queren é seguir falando do que sexa a maiores e, pois, a presidencia, como non vai a quedar calada, dende hoxe non vai a quedar calada, a presidencia vai a intervir sempre
que o estime oportuno, cando se falta a verdade, cando se quera insultar, cando se quera desvirtuar, cando se quera facer demagoxia. Vou a intervir sempre. Pasamos á votación. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobado.